Bueno, pues buenas tardes a todos e a todas, señoras e señores concelleiros, público que nos acompaña, medios de comunicación, as persoas que nos ven por streaming, funcionarios. Antes de nada, decirle que a nosa compañeira Pilar Espinosa ten un problema de saúde e, pois, si podes acercarla, pero casi seguro que non vai a poder estar hoxe no pleno por un problema que ten habitualmente de saúde. Sí? Si me permite disculpar tamén a asistencia de don Emilio Iván tamén por problemas de saúde hoxe. Moi ben. Gracias. Pois nada, excusamos as dúas persoas, tanto o Grupo Socialista como o Grupo Popular, e vamos dar comenzo entonces ao pleno ordinario correspondente ao mes de maio, empezando pola acta de sesión ordinaria o día 27 de abril de 2026. Hai algunha cuestión a acta? Non hai nada, por tanto, votamos. Votos a favor? Aprobas por unanimidade. Punto 2. Escrito presentado por FCC Aqualia, que solicita a actualización do precio pola xestión da ETA para o ano 2026. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións. Do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro Desperta Monforte Grupo Mixto e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Como xa se explicou na comisión informativa e na documentación que se lles facilita, do que se trata é de que a Aqualia pretende que se lle abone o IPC que se dos últimos anos sobre algo que non se aprobou no seu día, que era que cando se puxo a funcionar a nova etapa de Ribas Altas a principios do ano 2015 aproximadamente, pois se lle compensou cunha cantidad fija e nese acordo de pleno non figuraba ningún tipo de actualización desa cantidade. Por tanto, o informe técnico dice que non procede, así que esa é a proposta de alcaldía. Non sei se ten alguna intervención. Germán? Sí, boas tardes a todos. Efectivamente, iso que explicas é así, pero tamén non estaría de máis que explicase por que esas diferencias do que dice o Concello que se lle pagaría ca diferencia que eles piden que se lle recoñeza anualmente desde o 2014 e seguir insistindo en que xa o trataremos no da remunicipalización da auga, pero efectivamente este vai ser este tema da Aqualia é algo que vimos arrastrando desde fai un montón de anos e vamos a estar os 25 anos ou 26 anos, que ao final vai durar 26 anos o contrato, 25 anos e pico, e temos un montón de problemas. Eso é o que seguir incidindo en que pensamos que para solucionar todos estes temas unha das cousas positivas sería a remunicipal. Moitas gracias, don Emilio. Moi boa tarde a todos os presentes, tanto físicamente como virtualmente, e desexándolle unha pronta recuperación aos compañeiros. É un capítulo máis do que quere falar neste caso non do contrato, porque foi feito despois, no 2015, pero un capítulo máis coa concesionaria da auga, que é curioso. Nosotros estamos de acordo, entendemos que é así, porque a documentación que se nos pasa, traslada, pois fala desa compensación de 150.000 euros, creo que foi en 2015. Eu estaba xa nesta Cámara e algúns concelleiros tamén xa se trouxeron aquí a pleno en xullo e despois en setembro de 2015, que xa estaba a corporación este alcalde. Pero o que é curioso, para que nos entendan, nos vamos a absternos por asunto, por alguna, digamos, cautela xurídica, pero o que é curioso é que cando se lle comunica o fin do contrato, claro que non ten nada que ver, pero vou explicar o que ten que ver, reclaman, fai unha reclamación dos últimos 4 anos. Non. Sí. Os últimos 12. Os últimos 12.
Pero realmente, 4 anos para atrás, despois non se pode reclamar máis dos últimos 4 anos. É curioso que reclamen agora, que anda que non tiveron tempo de facelo desde esa fecha até de agora. E vostede, claro que non ten nada que ver co fin do contrato, pero o que digo é que é curioso que se reclame ahora mismo isto, cando, repito, desde 2014 hai 12 anos, desde 2015 pasaron 11 anos, non? Como dato curioso para que se entenda, cando nos escoite a xente das súas casas, aquí os presentes, pois que é o que reclama a empresa Aqualia, porque pode ser que alguén diga, pois mira, que o IPC hai que subirlo cada ano, non, mira, reclamanlo agora, despois de que na seguinte moción seguiremos falando do tema, pero simplemente deixar ese apunte, nada máis. Moitas gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias, boa tarde a todos os presentes. Nós tamén nos vamos a abster nesta iniciativa porque nos xenera bastante dúbidas de dereito, como ben dixo tamén o compañero do Bloque Nacionalista Galego. É verdad que a empresa Aqualia non fundamenta en condicións, desde o noso punto de vista, esa reclamación do IPC, podería facer unha fundamentación máis sesuda, e non, desde o noso punto de vista non está a facer, pero tampouco nos parece suficiente pois o que alega o Concello, non? Que alega pois un percorrido, non, cronolóxico dos intercambios de comunicacións que houve tras ese acordo plenario no que se asume a xestión da etapa. Porque entendemos que tamén ven derivado dun contrato previo, a pesar de que no acordo do pleno, non se contemplara o IPC. Entón, tamén temos dúbidas de que se isto acaba nun xulgado, non lle dean a razón. O que solicitamos, nos vamos a abster, que estudien ben o asunto e que logo, se ao final pasa que acaba no xulgado, ben, non teñamos máis que pagar, costas, intereses e demais. Por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Pois eu casi nada máis que decir, porque dice don Emilio por que reclaman agora. Toca a usted que contestalo eles, non nós. Nós non ten sentido porque se isto durou cando se aprobou isto, nós non estábamos gobernando, non era alcalde. E isto se aprobou, aquí hasta non sei, sería por unanimidade daquelas, un tanto alzado que era o que se calculaba que tiña diferencia de custe para a concesionaria. E, claro, 11 anos despois que se acorde desto, pois, en fin, tenían que explicarlo, non? Tenían que explicarlo. Non sei se non Germán quere o segundo turno. Sí, moi brevemente. Efectivamente, hai unha diferencia de custo, pero unha diferencia de custo de 400.000 euros. O sea, que vostedes aquí no 2014 ou no 2015, que eu non estaba, o señor Emilio sí, pero eu non. Aquí, non sei se o fixaron por unanimidade ou como fixaron, se non mirou vostede, imagínese nós, pero eles hai un momento no que falan de que pasan de 105, digo, para que a xente tamén o sepa, que o Concello en este caso decíalle que lle iba a pagar hasta 155.000 euros, eles facían unha reclamación de 550.000, o sea que leva habendo diferencias con a Aqualia todo este tempo, levamos sofrindo este problema en reiteradas ocasións, en ningún momento, que vostede xa leva aquí, vai para 11 anos, en ningún momento a vostede se lle pasou pola cabeza remunicipalizar un servizo super problemático, porque ademais, se en algunha cousa lle ten doído a cabeza Monforte, seguramente que cos cortes de auga e con todo o referente a Aqualia. Efectivamente, foi vostede, que non se pode decir outra cousa, quen os meteu no xulgado e se lle ganou ese 1.700.000 euros, e é verdade que tamén lle pasaron a ficha da zona do hospital, pero aí se quedou, porque vostede empezou a pensar en grandes obras e deixou de pensar en pequeno, en facer pequenas cuadrículas, e agora, bueno, pois vamos a rezar para que vostedes se haxen asesorado ben e o que este redactando o posible contrato, pois que sexa o mellor posible. Mais adiante, pois veremos se nos dicen quen é ou quen non é, en que se basaron. E nada, e nós tamén vamos a absternos un pouco por o que dice o resto. Despois isto se chega ao xulgado, polo menos que non sexa por unanimidade nosa. Mais nada, gracias. Moitas gracias, don Emilio. Nada máis, Naya Cati, nada máis. Don Germán, non merece a pena casi contestarlle a vostede porque mezcla todo. Vostede sabe canto se comprometeu cando se fixo ese contrato, eran unhas en pesetas e logo traducido a euros 2.400.000, que eran as mellores que ofertou. Bueno, pois
O goberno anterior reconoceu 800.000 aproximadamente en obras que non vou entrar agora se eran de mantenimento ou non, reconoceullas. E reconoceus en xunta de goberno en vez de vir a pleno, cando é materia de pleno. E o resto que estaba sin invertir foi o que lle ganamos. E a partir de aí non ten máis obligación, dice que aí quedou. E depois que pensei en obras pequenas, en obras grandes, que ten que ver unha cousa ca outra. Se a empresa ten comprometido un diñeiro e ese diñeiro xa o invirte, e que sea tarde e obligada pola justicia, pero non ten máis obligación que esa. Claro, para eso está o contrato. E os contratos hai que cumplir. Bueno, dito eso, sometemos entonces a votación o punto número 2, que é recitar a pretensión de Aqualia. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. 6 abstencións. Queda, por lo tanto, rexeitada a pretensión de Aqualia. Pasamos ao punto número 3, que tamén é un recurso de oposición presentado por FC Aqualia en contra do acordo plenario do día 23 de febreiro deste ano. Ditamen da Comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións, do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte Grupo Mixto e que se somete á decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Como tamén xa se informou na comisión informativa e ademais se ali nunha especie de pregunta que fixo don Emilio, resumiuno perfectamente, quere que nos olvidemos do acordo plenario e queren máis cartos. Básicamente, moi resumido, é así. Así que tamén a proposta da alcaldía é de rexeitar a pretensión da empresa Aqualia e iso, resumidamente, é o que se trae neste punto. Don Germán, quere intervir? Sí, sin ánimo de enredar nada, pero efectivamente nos no pleno do pasado febreiro, no punto 5, sí que votamos a favor de que efectivamente se lle comunicara que había o sea, que nun ano vencía este contrato. É certo que despois aquí se lle comentou que efectivamente que íbamos tarde, vostede dice que non sei se o vai a volver a aclarar ou non sei cal vai ser a postura en este caso do señor Emilio, nin o señor Iván non está, pero efectivamente dixeronlle que efectivamente íbamos tarde porque se demostra con fechas que nos íbamos tarde, efectivamente, bueno, pois a Aqualia volve a estar en contra e pedía outras cousas. Nós tamén nos vamos a abster en este punto, máis nada. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio, seu turno. Sí, moi brevemente, porque seguimos aquí xa si que entra en liza o contrato, ese contrato feito en 2001 que parece que é interpretable, non? Onde fala evidentemente de que o Concello ten a posibilidade dese contrato, desa prórroga forzosa. E o que naquele pleno, unha das cousas que lle dixen aquí a vostedes é vamos a fazer esa prórroga se os prezos siguen sendo os mesmos que estaban no contrato. E vostede afirmou que sí. Que os precios nesa prórroga que se mantiñan económicamente a parte, o sea, na prórroga que se mantiña a parte económica, tal como está. E nosotros estamos de acordo en que así sexa. Vámonos a abster, tamén repito, por ese, digamos, esa precaución judicial, porque isto tamén pode ser que acabe no xulgado, porque a empresa fai, bueno, facendo, ao noso entender, encaixe de bolillos, pois busca a fórmula esa de que este ano, pois como é unha prórroga forzosa, que se actualicen os precios, que é cousa de cartos. Pero, estando a favor de obra, neste caso co Concello, teño que dicir unha cousa, que estas cousas, isto, houbérase evitado si cando dentro do BNG e de outras formacións políticas, non me lembro, por estas datas se preguntou nesta Cámara como iba a quedar o contrato, que se iba a facer. Xa non vou entrar no tema, perdón, no debate de se a remunicipalización ou se seguir externalizando o servicio. Esa é outra historia, non? Pero se daquela, faltando un ano, se lle dice, ustedes en el 26, el día 2 de junio do 26, están fora, evitábamos isto.
E por que se alargou? Non sabemos o porqué, habrá que explicarlo, explíquenlo, non a BNG, expliquen vostedes, explíquenlo a veciñanza. Por que temos que continuar con esa prórroga cando se houbera dito ano pasado, faltando un ano, falta un ano para acabar o contrato e ustedes van para a súa casa non, matizo, remata este contrato, porque esta empresa ten todo o direito do mundo de presentarse a outro contrato. Pero este contrato verá se rematado para un mes que ven, en tempo e forma, sin estar agardando nesa prórroga, e evitamos todo este tipo de asuntos, de discrepancias, que ao final probablemente acaben xulgado. Creo, sinceramente, o do BNG, humildemente, creemos que neste caso asistía razón ao Concello, pero que isto verase evitado desa forma. O por que se deu un ano máis de contrato? Pois vostedes explicarán se queren, e senón, creemos que isto iría ser evitado. Nada máis. Gracias, don Emilio. Señora Cati. Moitas gracias, presidente. Pois tamén vamos a continuar na liña dos compañeiros, nos vamos a abster e tamén porque temos dúbidas de que realmente pois teñan a razón. De verdad que o que queremos é que non haxa ningún prexuicio nin económico, nin de xestión para o Concello, e esperamos que os meses que todavía non teñan solucionado pois o novo contrato se poda salir en execución, poda haber unha xestión da auga sen maior inconvinte e sen maior, de verdad, que non haya máis costes dos que está vendo ata agora para o Concello de Monforte. Pero é certo que lendo o recurso, lendo a cláusula, ademais, na que aplican, sí que creemos, e xa lo comentamos no seu momento, que non se fixeron os trámites coa dilixencia debida. Sí que estamos un pouco de acordo con que non se efectuou o preaviso con ese ano que lle están exixindo previo á conclusión do contrato, porque incluso a prórroga sería se fose esa prórroga de 25 anos máis que contempla o punto anterior do artigo 2. Polo tanto, temos esas dúbidas e de que incluso teñan razón con eso de que aplique o que dicen aquí, de que en caso de que necesiten facer xestión da empresa unha vez finalizado o contrato, teña que aplicar ese reglamento que o mellor cambia os custes da empresa. Polo tanto, como temos dúbidas, nos vamos a abster e tamén lle desexamos que, por favor, resolvan isto con maior dilixencia e que non haxa maiores inconvenientes para a xestión da auga no Concello. Por a nosa parte, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Fixadas as posicións dos distintos grupos, sometemos a votación este punto número 3. Votos a favor da proposta? 9 votos. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 6 abstencións. Queda aprobada a proposta. Pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Popular para instar o equipo de goberno a impulsar a cultura tradicional galega no Concello. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo e concelleira do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións. Do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro experta Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a doña Cati. Moitas gracias, señor presidente. Ben, o mes de maio é o mes onde se celebra o Día das Letras Galegas, o día 17 de maio. E a verdade é que nos 7 anos que eu levo sendo concelleira, pois sempre facemos o mesmo. Sen ánimo de desmerecer os dous colectivos que participan das festividades do día 17 de maio, que fan unhas boas actuacións, que tanto a Coral, neste caso, como a Asociación de Amigos da Pandeireta, gustaríanos pois que houbera tamén empregando a estas persoas, pois que houbera algo distinto e máis innovación, por exemplo, no día da celebración das letras galegas. Miren, nos na exposición de motivos falamos de como a rapazada estuvo sempre involucrada no folclore cultural galego e por eso traemos esta iniciativa. Cando eu era pequena, alá polos anos 90, eu recordo un montón de rapazada que participaba nas escolas de música tradicional e tamén participaba na escola de instrumentos tamén de música tradicional e recordo que logo participaban tamén nas diferentes actuacións
actuacións e actividades que había no Concello nas diferentes festividades. E botamos de menos eso. Vostede, nunha emisora de radio, cando falamos deste asunto, reprochou que non tiña coñecemento de datos. Supoño que se refire mellor aos matriculados ou ás persoas que participan nos diferentes colectivos. Pero, bueno, aproveito para dicirlle que coa dificultade que entraña neste Concello saber os datos a veces, non? Pois, como comprenderá, non é o máis apropiado falar da nosa xestión como oposición e noso descoñecemento dos datos. Pero volvendo a este tema, o que é certo e o que é unha realidade obxectiva é que xa non vemos xente da nosa cidade, rapaces que están nos centros escolares, como había antes, nas rúas, cos traxes tradicionais galegos, danzando e bailando nas diferentes festas que hai. E creo que isto xa lles atinxe a vostedes, e non os técnicos ou os empregados do Concello. Digo porque é moi habitual, pola súa parte, señor alcalde, moitas veces decir que vostede está contento coa xestión que fan os empregados do Concello, os funcionarios, e que eso é competencia deles. Non, eu creo que cando hai que incentivar certas actividades correspondelle sempre ao equipo de goberno, os concelleiros e, sobre todo, ao alcalde, que é a persona que dirixe o traballo do seu equipo e a persona que dirixe o traballo do Concello. Os funcionarios son meros executores das órdenes que lle aplica o equipo de goberno que está cada vez en cada mandato gobernando o Concello. Creemos que non hai traballo no que atinxen as diferentes xestións, sobre todo cando vemos as delegacións constantes que fan para realizar as diferentes actividades que hai no Concello. E precisamente este fin de semana veñen de anunciar as actuacións das festas patronais, que ten que ver tamén coa cultura, porque hai actuacións musicais. E outra vez se delega, se fai un contrato a unha empresa externa, 535.000 euros para actuacións, e non vemos traballo de fondo. Non vemos que se estén preocupando de traer algún grupo ou algunha banda que o mellor lle poida interesar a todas as franxas de idade ou a todos os tipos de música. Esas son as queixas recurrentes que existen. Tamén sabemos as dificultades que entrañan a contratación destas bandas musicais porque temos coñecemento por outros compañeiros que están en equipos de goberno en outros concellos que efectivamente entrañan moito traballo e moita dificultade estas contratacións. Pero percibimos unha constante delegación deste equipo de goberno en empresas externas para este tipo de xestións que sempre anteriormente en outros equipos de goberno de diferentes ideoloxías se traballaba máis a fondo dentro da actividade do equipo de goberno. Por eso, aproveitamos que esta iniciativa ten que ver coa cultura, decimos estas cousas aquí. Pero sí que vamos a centrarnos no importante de recuperar o folclore galego nas diferentes celebracións, incentivar e motivar, eso xa lle corresponde a vostedes. Por eso, nesta iniciativa, lle pedimos que fagan un plan onde se inclúan, incluso, axudas para a adquisición de material, para a adquisición de traxes e tamén para incentivar, a través dos centros educativos, as clases, que xa sabemos que teñen clases de música tradicional, pero que se incentive e que sexa máis xente a que participe. Francamente, nos colectivos que hai actualmente musicales, a media de idade é moi avanzada e estamos agradecidos a que a xente xubilada de Monforte participe, pero botamos en falta xente máis nova. Temos, a verdad, certa preocupación coa remuda xeracional neste Concello e creo que vostedes teñen que impulsar, non depende só de vostedes, pero teñen que impulsar medidas para que haxa unha remuda xeracional tamén no que atinxe a cultura, en este caso a esos diferentes colectivos que potencian a cultura da cidade. Por iso, nesta iniciativa, o que lle pedimos, e le vamos a leer para concluir neste turno, que instarlles que fagan un plan de incentivar a práctica da danza e música tradicional galega a través de distintas medidas como axudas a adquisición de instrumentos, vestiario, clases ou publicidade para o seu impulso. Pola miña parte, nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias, doña Cati. Don Germán. Sí. Temos sorte con agrupacións como Xogalares de Lemos ou Amigos da Pandereta ou a agrupación folclórica Levamos. É certo que nas festas de San Antonio, nas festas das parroquias e tamén nas festas de agosto, ademais do Festival do Viño, sempre temos concertos, actuacións de grupos de gaitas, o Domingo Gaiteiro, temos festivais folclóricos, actividades no Día das Letras Galegas, concertos de música popular galega, xa temos os artistas que actuarán nestas festas de agosto, e de vacas é un guiño a nosa tradición galega. E como ben digna a súa moción, existe unha diminución de xente dende fai 10 anos ata agora na Escola de Danza e Música Tradicional, pero hai que recoñecer que iso non é só culpa da xestión municipal. Si é certo, porque, efectivamente, poblacionalmente non vamos para xóvenes. A media de edad é alta. O certo é que de 65 a
de 50 a 100 anos, pois temos casi 9.500 persoas. Si é certo o que comenta na súa moción, no mal que se fixo co tema do conservatorio, porque efectivamente por un capricho deste equipo de goberno, pois ahora non sabemos se lle debemos 300 ou 400.000 euros. A verdade é que estamos sempre preguntando cousas e nunca nos contestan, pero si é certo que preguntamos pois aquí no pleno municipal, que é onde vostede nos podía dar pois razón de que efectivamente si se sabe xa cantos cartos lle debemos a esa xente do conservatorio e a maiores en que momento se lle vai pagar, porque o certo é que está todo, ao final, casi todas as cousas deste equipo de goberno acaban nos altos tribunais. Todas estas cousas que deixan a medias ou no Tribunal Supremo, como pode ser o do hospital, como pode ser o dos profesores do conservatorio, da zona C, e vamos a ver como acaba o da zona D. Nunca está de máis darlle unha volta a todos estes traballos que se fan dende o goberno e nós imos apoiar esta petición de elaborar un plan para incentivar a práctica da danza, pero sí que é certo que deberíamos poñernos todos un pouco a traballar sobre iso, porque o problema que temos en Monforte é máis da tasa de edad, porque é certo que o que hai é relativamente poucos pequenos, é imposible que pensemos que con moita menos cantidad de pequenos, como decía vostede, do 1990, pois que moitos se dediquen a este tema. Por ahora máis nada, gracias. Moitas gracias. Don Emilio, o seu turno. Grazas. Ben, ás veces onte cando estaba preparando o pleno non souben como collerme a esta iniciativa, porque fai pouco tempo se nos dixo do BNG, acusando directamente, si éramos, dentro para as bancadas do PP, que parecía que queríamos volver a andar en bicicleta, os pantalóns de pana e non sei cantas cousas máis. E agora veñen vostedes con estas cousas. Mire, nosotros non somos sospeitosos de defender a cultura deste país. Ou sea, de non defenderla, quero dicir. Pero todo é mellorable. Dentro do Concello, todo é mellorable, todo se pode facer. Pero vostedes defenden un Partido Popular que alá onde goberna e onde toca, máis alá daquilo que bien le queda al niño el traje regional, máis alá diso, non nos vexo aplicarse. A Televisión de Galicia, o referente cultural que tiñamos que ter todos, que goberna a Xunta de Galicia, limítase a 1 hora e media de luar. Acabóse. Cortáronselle series, programas divulgativos da nosa cultura, incluso hai artistas que están marcados ou prohibido que participen, dito por eles, non por nosotros, entre outras cousas. Na Diputación, cada vez que poden, critican o Tradigalo. Unha ferramenta que é exactamente isto. Limítanse a cultura a potenciar da Televisión de Galicia as orquestas con bombillas e con señoras en pantalóns cortos. Pero promocionalo. No outro pleno que trouxemos aquí fai pouco, falar da lingua, nun acto, non está hoxe, lamento que non este, pero digo igual, porque estaban vostedes, defenderon a moción en castelán, nun cero acto de desprestixiar a iniciativa, ou non sei de que entenderon vostedes. E agora veñan con que o equipo de goberno elabora un plan. Pois probablemente me tiña que facelo, pero onde hai que empezar é dentro. Por que non hai pequenos? Por que os cativos hoxe non van, como dixo vostede nos anos 90, cando éramos nos novos, pois participar en danza e demais? Porque non lle apetece ou non lle tira ou que sexa, por o que sexa. E vamos a empezar, e falou vostede tamén moi ben unha palabriña que dixo aí, nos colexios. Vamos a empezar desde a escola. Quen ten competencia na escola en cultura? Que pasa? Que se despois do BNG ou de outros estudios dicen vamos a facer isto, vostedes dicen están aleccionando a los niños. Home, aleccionar aos pequenos é poñerlle un fusil de asalto con 12 anos na mão, como pasou aquí outro día. Eso sí que aleccionar aos chavales, que manda truco. E agora dicen que non van a clase de danza. Home, pois ao mellor hai que buscar maneira de incentivalos desde pequenos, porque cando os medran depois é moi difícil, é como os xuncos, desde que medra para poñer o dereito é moi difícil, pero cando é noviño sí se vai inculcar. E para incultar a cultura galega e as nosas formas de ser e demais,
non compre somente a danza. Hai un montón de grupos que podíamos nombrar que van a moitas festas. Bueno, é xa o paradigma. O San Froilán. Anda que non lle zumbaron os que organizaron o San Froilán porque eran todos músicos. É todo música de aquí, música galega, os gaitiñas. Home, ya agradecen vostedes. Hai cousas que de verdad cóstanos entendelas e cóstame defendelas. Estendo dentro das posibilidades. O tema de abordar o tema cultural é complexo. É moi complexo, non é somente o que o Concello se limita a facer clase de danza e demais, que cóstame que se dan, se os pequenos non van, hai que incentivalos. Que se lle paguen os traxes ou instrumentos, pois parece ben, ou que se axude, do mesmo xeito que se lle axuda a un equipo de fútbol a darlle a pelotita, pois tamén se queren cultura. Aquí, na feira medieval, pois axúdaselle con unha cantidade non moi elevada, pois aquelas persoas que queren fazer un traxe medieval, pois tamén se podía mirar, se fai para aquilo, tamén se pode mirar para isto, non? Sin comparar os traxes, evidentemente, e o custe de cada traxe. Pero isto é moito máis complexo, e o Partido Popular, non vostedes, pero quen está gobernando na Xunta e demais, ten ferramentas abondo para incidir niso. E nosotros creemos que, bueno, repito, todo é millorable, por moito que se faga. Deste Concello tamén teño que dar unha lanza a favor dos técnicos de cultura. Desde o Concello fanse obras de teatro galegas, o Festival do Viño, sí, teatro e cultura. O Festival do Viño habitualmente participan grupos que reivindican isto, non como o Festival dos 17 grados, que queremos vender algo que non existe, para decirlo así, e claro que ten direito a vir tocar todo o mundo que queira vir ou que podan, pero se queremos vender país, vender paisaje, vender cultura, non o vexo. En definitiva, podense facer cousas, pero realmente causanos sensación que dentro do Partido Popular se tenga esta iniciativa. Máis nada de momento. Pois moitas gracias, don Emilio. E agora polo Grupo Socialista ten a palabra dona Gloria Prada. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos y a todas. De verdad, doña Cati, y se lo digo desde el respeto, yo no sé si ustedes analizan con detenimiento las mociones cuando las presentan, yo creo que no, y creo que solamente les mueve en estos momentos pues, la rabia y la impotencia, porque venir aquí afirmando que la ciudad monfortina está desvinculada de la cultura tradicional, eso es para nota. Está acusando de plano a los monfortinos y monfortinas de no tener identidad propia. Vamos, que no nos sentimos gallegos, que solamente lo hace usted y sus 3 concejales. El resto, aquí, no lo somos. Pero además, no les llega todo esto, y encima tiene el valor de afirmar y arremete de lleno contra el alcalde y este grupo municipal, acusándonos de que somos los causantes de los cambios experimentados en la sociedad y en todo el mundo en general en los últimos 30 años. Miren, cuando este alcalde y el equipo de gobierno llegaron al gobierno, solamente había en la escuela de música un profesor de música tradicional con un grupo muy reducido de alumnos. También había un grupo muy reducido, por desgracia, de niñas que participaban en la danza tradicional. Creo que no llegaban ni a 6. El grupo de gaitas actuó siempre, antes de que estuviéramos nosotros y después en todos los eventos que hacía el concello. Es más, se enviaban a acompañar las procesiones de las fiestas de las parroquias y aquí actuaban en los 2 días claves, que era el martes de Pascua, una tradición del Ayuntamiento de Monforte y de Lemos, el martes de Pascua y el 15 de agosto. Participaban también, como bien dijo don Germán, en la fiesta del gaiteiro, en las fiestas patronales. Y es cierto que el grupo de danzas, hasta nuestra llegada, lo crea o no, apenas participaba o no participaba prácticamente en ningún evento. A partir de nuestra llegada, y permítale que le diga, fue el alcalde única y exclusivamente el que ordenó a la profesora de danza de que estas niñas tenían que actuar, por lo menos en el martes de Pascua y el día 15 de agosto.
¿Y sabe cuál fue el resultado? Ni más ni menos que el agradecimiento reiterado por parte de las niñas y de los padres y madres por tenerlas en consideración y por reconocer su esfuerzo. Por otra parte, si usted se preocupara un poco, ya digo, solamente un poco, de analizar la documentación que se le envía a usted y a su grupo, no traería aquí esta moción. Porque, mire, la documentación y los datos no fallan. Y le voy a dar datos. Hasta el 2024, en gaita había 8 alumnos. En pandereta y percusión, 11. En acordeón, 2 personas. Pues bien, a la vista de todo esto, lo que hizo el alcalde, y vuelvo a reiterar, el alcalde, única y exclusivamente, fue crear en la RPT una plaza específica para un profesor de música tradicional. Y si leyera la documentación, vería que hay desde el año 2024 una persona que está ocupando este puesto, el de música tradicional. Y ahora vienen los datos. El resultado es que ahora mismo tenemos 90 matrículas entre gaita, pandereta y percusión, lo que evidencia el compromiso de este alcalde con la música tradicional y, por lo tanto, la buena acogida por parte de todo el alumnado por conservar, promover y transmitir la música tradicional. Y si se diera cuenta, vería que llevamos un año en el que este grupo, dirigido por este nuevo profesor, acuden al martes de Pascua y acuden a las fiestas patronales. Creo que no se percató de eso, pero ya se lo digo. Entonces, y también le digo que casi con toda seguridad, si no hay ningún contratiempo y si el número de alumnos aumentan, contaremos con un profesor o profesora de danza tradicional. Pero, pese a todo ello, doña Katy, los tiempos mudaron. Antes, usted, yo y todos los que estábamos aquí jugábamos al brilé, al churro media manga, manga entera, jugábamos al bote-bote, jugábamos a las muñecas y a la goma. Ahora, bueno, usted es más joven, entonces, pero a la goma jugaría. Qué cosa más rara. Pues yo creo que el 90% de las que estamos aquí jugábamos a la goma. Pero ahora, por desgracia, y mal que nos pese, y a mí como madre de 2 niños de 32 y 25 años, tengo que reconocer que eso ya no lo hicieron. Ahora juegan en las pantallas y están todo el día metidos en ellas. Pero ya digo, estos gustos cambiaron por completo y ahora prefieren la guitarra eléctrica, la música electrónica, prefieren la batería a la gaita, que nos duele, sí, a todo el mundo, pero esto es lo que hay. Y yo creo que tiene que reconocer conmigo que eso no es culpa del alcalde ni de este tipo de gobierno. Yo, ya digo, tengo 2 niños y me encantaría que tocaran la gaita todos, pero no van a la guitarra eléctrica. Yo lo siento, pero es así. Si alguien tiene una responsabilidad, es el gobierno autonómico, que, como bien le decía don Emilio, es el que tiene que incentivar esta cultura gallega. Porque le recuerdo que en el bipartito teníamos 50 y 50, 50 castellano y 50 gallego. ¿Sabe lo que tenemos ahora? 30, 30 y 30. 30 gallego, 30 castellano, pero eso sí, 30% en inglés. Gracias. Vale, continúo Mateo, despois. o tempo continúa despois. Doña Katy, segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que teño que recoñecer que me gusta moito poder ter este debate hoxe aquí, por moito que lle pese o señor do Bloque que lideráramos nós este debate da cultura tradicional galega, porque parece que falaba un pouco molesto de non haber tido a mellor esa idea previa. Mire, eu tamén xa sabía por onde ia salir, pero aquí non estamos nin no Parlamento de Galicia, nin na Diputación de Lugo, nin estamos no Concello de Lugo, estamos no Concello de Monforte. E por iso falamos do que se fai no Concello. Eu non vou entrar se falar do San Froilán, ni falar do que se fala no Pleno da Diputación e demais. É certo, e aí non lles quito razón, que obviamente nos centros educativos aí hai a competencia da Xunta de Galicia e que obviamente a Xunta de Galicia nos programas que se imparten
parten de educación, pois claro que ten moito que ver. Pero o Partido Popular de Galicia non é un partido que este en contra da cultura galega, ni moito menos. O que nós queremos, pois é que haxa de todo, señor Iván e señor Emilio. E vostede, pola súa expresión, criticando o Festival de 17 grados, parece que a vostede só lle gustaría que houbera música tradicional galega, cando nós o que queremos é que haxa de todo. Eso é o que quere o Partido Popular, e por iso tamén, señora Gloria, pois queremos que os rapaces salgan preparados con coñecementos da lengua castelana, que é do país no que estamos, con coñecementos do galego, que é a comunidade autónoma na que vivimos, e con coñecementos de inglés, porque nos guste máis ou menos, é o idioma que está liderando os negocios, as empresas, e todo o que nos rodea nos guste máis ou menos. Repito, en canto a señora Prada, nós non estamos falando mal nin da cidade do Monforte de Lemos, nos centramos na súa labor, na moción do equipo de goberno e o que fai, o que deixa de facer. Vamos a recoñecer o que me acaba de decir de que o alcalde impulsou que participaran máis os estudiantes os estudiantes das clases de danza e de instrumentos. Vamos a recoñecer eso, por suposto, non nos vamos a deixar de recoñecer eso moitísimo menos. Pero mire, volveme a falar, claro que xa sei que se dan e se imparten clases no conservatorio de música tradicional, xa sabemos que existe un profesor e que ademais está facendo un excelente traballo. E máis, creo que se remontou as clases e gracias aos mestres que teñen no conservatorio. Creo que hai que ter un máximo respeto aos profesionais que están no conservatorio, que pasaron polo conservatorio, que este profesor ten moi boas referencias, por certo. Por iso o que nos lle pedimos é que non dependan tanto de terceiros e que vostedes tamén impulsen máis esta actividade. Por suposto que ten vostede razón, os tempos mudaron e tamén mudou a sociedade monfortina. Tamén o decía o señor Germán, cada vez a xente máis maior, e o vemos nos colectivos, e que parece que a xente maior a que vai a estas clases, pero logo hai moitísimo estranxeiro, que temos que facelos partícipes da nosa cultura. E aí xa vostedes igual entran, igual vostedes teñen que liderar un plan para que esa xente estranxeira, que creo que hai un 12% de estranxeiros no Concello de Monforte, participen da cultura galega, se impregnen da cultura galega e tamén poidan empezar a ir a clases, por que non, de cultura galega, de música e de danza, e podamos ver nas actuacións pois xente nova, e máis xente nova, como había, como dixen, nos anos 90, que xa me quedei nesa década. Creo que non teño máis tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, sí, pois un pouquiño, pero tampouco é tan grave. Bueno, segundo turno, Germán. Perdón. No. É ela que proponente, non Germán. Sí. Que renuncia. Perdón, don Emilio. Sí, non me molesta o máis mínimo. Ni o máis mínimo que solamente lle teño que dar a benvida. Non sei, cando cheguen os da prioridade nacional, como vai ser o conto. Pois xa veremos. Sí, cando cheguen a ver como é o tema da lingua e a cultura estatal. A explicación que nos vamos a votar a favor da iniciativa, porque todo é mellorable, evidentemente. Pero a cultura, a tradición e a cultura non é somente para tela nun salón ou tela nun escaparate. É que sexa dinámica, vivir con ela. O que falaba antes dona Gloria, tamén xa yo expliquei antes, o mellor liéme un pouco, pero a tradición, agora mesmo, pois a sociedade é que é. Fíxese vostede, fixo máis o community manager do Celta de Vigo por a cultura deste país que a Consellería da Xunta. Conseguiu cousas insospeitáveis. E por qué? Porque se houve que fusionar modernidades. Vostede falaba de que Monforte hai unha importante comunidade estranxeira, benvidos sexan, e que se van impregnando. Nosotros tamén nos gusta tamén aprender do que traen eles, porque así se estendeu no mundo moitos e diversos movimentos musicais e demais, porque é a riqueza que veña xente da fora e que nos traga cosas e aprender o noso. E cando falo do 17 grados, o mío entendeuse mal. Hai unha disculpa para unha certa axuda económica. Debe fusionar cultura, paisaxe e demais cosas. E na realidade
teñen todo o dereito do mundo a abrir outros grupos, que me parece moi ben a quen lle guste, pero eso non é o que se vende. O que vendemos é a nosa cultura. A nosa cultura e a nosa forma de ser, explicada e vista desde moitos aspectos, non somente do cultural. Esta iniciativa o que dice, que é o que nos vamos a atender, que se melloren as cousas, que se faga un plan, home, non sei se fazer un plan, pero podía quedar tranquilamente en mellorar pois a actualidade que ten na medida do posible, porque, repito, non é complexo e o Concello ten a ferramenta que ten, pero onde hai que incidir é nos colexios e nun medio de divulgación como a Televisión de Galicia, que é fundamental. De feito, cantos aprendemos moitas cousas a nivel cultural vendo a Televisión de Galicia nos anos 90. Iso quedou hai 30 anos, ou, bueno, a principios do 2000, desapareceu de todo. Programas inteiros como era ese Xabalí, que foi unha iniciativa que aprobamos aquí no Pleno, creo lembrar, incluso no Parlamento, pero quedou aí en agua de borrallos. Vamos a votar a favor disto, porque ao fin e ao cabo tampouco nos compromete a nada. Moitas gracias, doña Gloria. Segundo turno. Gracias, presidente. Bueno, pues como le decía antes, así es como incentivan ustedes la cultura gallega, nuestro idioma, porque bien podía ser un tanto por ciento diferente. Pero bueno, es así. En cuanto a los trajes, yo quiero decirle que este concello asume la confección de los trajes y adquiere los trajes para las personas que participan. Hablamos de la coral y cuando tengamos un grupo de danza ya formado y consolidado o de gaitas, pues haremos lo mismo. Y ahora vamos a entrar en el punto del conservatorio. Mire, lo que realmente lamentaba y lamenta este alcalde y el equipo de gobierno es que tengamos que asumir competencias en educación. Y eso ya se lo dijimos por activa y por pasiva. Y esto no solamente lo pensamos nosotros, esto lo piensan los 13 o 16 concellos que tienen conservatorios. Y si no me cree, en la FEGAN hay compañeros suyos, conocidos, que le pueden decir lo que opinan todos estos concellos y la lucha que estamos con esto del conservatorio para que vuelva a revertir a la Xunta como lo hizo Drogodependencias. Y esta es la única queja que planteaba el alcalde y que plantea este equipo de gobierno. Así que no le dé la vuelta a la tortilla. Insisto, yo creo que tiene que hacérselo mirar porque la culpa del cambio mundial no le es del alcalde de Monforte de Lemos, ni del equipo de gobierno que está gobernando ahora mismo en el concello. Y es lamentable que utilice aquí el tema del conservatorio cuando fue este gobierno municipal el que incrementó la jornada. E insisto, y sé que no le parece muy bien, y reitero, fue el alcalde personalmente el que decidió incrementar a todos los trabajadores a tiempo parcial del conservatorio su jornada. Fue el que directamente ordenó la estabilización urgente de estos profesores. Y, don Germán, ese es el problema que hay con el conservatorio. Yo creo que tendría que preguntárselo al anterior equipo de gobierno, porque había unos pactos ocultos. Así de lleno se lo digo, y de claro, unos pactos oscuros de los que nos enteramos a los 4 o 5 años de estar gobernando. Y lo que intentamos fue regularizar esos pactos que había. Y se hizo, gracias a Dios. Entonces, yo lo que quiero decir, doña Katy, que está un poco indocumentada, que no se informa, que no estudia bien los presupuestos, porque ya le digo, en los presupuestos aparece todo lo que le estoy diciendo. Por lo tanto, como comprenderá, nuestro voto va a ser en contra, porque estamos incentivando más que lo hicieron ustedes y más que cualquier gobierno la cultura y la tradición gallega. Y don Emilio, de verdad que no me gusta que le vote a favor, porque realmente parece mentira que usted no reconozca lo que estamos haciendo, que estamos incentivando la cultura gallega. Don Germán, con usted no estoy hablando, o sea que creo que no procede. Nada más, muchísimas gracias. Pues muchas gracias. El turno de peche ahora para doña Katy outra vez. Moitas gracias. Eu creo que non se pode ver con tanta evidencia esa cercanía que teñen xa a un ano das eleccións municipais o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista. Parece que igual acaban concurrindo xuntos nunha lista. Bueno, señora Gloria, non se trata de documentarse ou non, temos coñecemento das cousas que fan, pero por eso mismo traemos esta iniciativa. Fáltanos ver máis creatividade nas actividades, nas actuacións, ver máis cousas na rúa,
lle decía, por exemplo, Día das Letras Galegas, estaría ben o mellor sacar esas actuacións á rúa, é un exemplo, é unha maneira de que a xente estranxeira ou a xente moza vexa un día, un domingo, que están sin colexo, pois a danza galega ou vexa a cultura popular galega. É un exemplo moi sinxelo, sacar da Casa da Cultura e facelo na calle, que nesta festividade do 17 de maio facía bo tempo e podíase facer. É un exemplo, xa ve, é o que lle pedimos. Simplemente decir tamén que lamento que lles pese tanto, non só a vostedes, polo que me está dicindo máis concellos, ter a xestión do Conservatorio. A Conservatorio non o creou a Xunta de Galicia, foi unha iniciativa do Concello de Monforte. É unha mágoa que haxa, polo que vexo, concellos que lamentan ter inversións en cultura e a educación e a formación dos seus veciños. Dende logo, se eu chego á alcaldía non vou chorar o mantemento do Conservatorio, teño máis que claro. E por a nosa parte queda clara a iniciativa. Moitas gracias, boa tarde. Pois moitas gracias, doña Cati. Pois mire, un dos concellos que gobernan vostedes, Concello de Pontareas, pide xustamente que a Xunta se faga cargo do conservatorio que teñen en Pontareas. Por exemplo, e máis, foi un concello que estuvo liderando a reunións cos outros concellos para demandar a Xunta xustamente eso. E foi un alto cargo, a alcaldesa foi un alto cargo do Partido Popular, do Goberno da Xunta de Galicia, así que aí hai moitos pepés, moitos pepés. Pero mire, vou dicir unha cosa, doña Cati, eu xa sei que vostede todo aquilo que sale ben molesta moitísimo. Menos mal que os monfortinos non. Os monfortinos agradecen o que se trata de facer, non sempre ben, porque é imposible facelo ben sempre, é imposible. Nadie o fai ben sempre. Pero asumindo eso, vostede, como sabe que vai haber boas festas, calle mal. Calle mal. E mira, esa esplanada que temos aí magnífica, diante dos escolapios, vai ter moita xente como ten todos estes anos. Moita xente. Xoverá. E, sobre todo, a xente xoven, porque están preguntando polos concertos a xente xoven. Porque, claro, ten poucas ocasións a xente xoven de ver concertos deste nivel gratuitamente. Entón, hai moitos xóvenes que se xuntan nun coche, ou, en fin, das formas que teñen de xuntarse, e que veñen aos concertos a Monforte. De feito, todos os anos están diante do palco pois algunhas persoas que veñen a ver alguna actuación determinada, que son fans desa actuación. E iso vai volver a repetir este ano, porque é unha excelente programación de concertos. E mire, dicía algo antes o don Emilio, eu vou esperar a ver cal é o programa do San Froilán. Vou esperar a ver cal é o programa do San Froilán. Porque non olvide que a responsable desa, igual que eu son aquí, o responsable desas festas agora é a súa jefa provincial. E mire, só hai que ver o Verán Cultural de Monforte, que saleu máis dunha ocasión en plenos de concellos como o de Ourense, poñéndoos como referencia. E era un concejal do Partido Popular de Ourense, actualmente na Corporación de Ourense. E dice vostede canto hai de estranxeiros en Monforte. Non é o 12, é o 11,6. O 0,4 son xente, son bastante xente. E, don Emilio, teña usted por seguro que no Festival do Viño volverá a haber grupos galegos. Digo, eu estou a todos os monfortinos, volverá a haber grupos galegos. E o que vostede falaba do Tredigalo, eu que estou ali, a pesar de que doña Cati non quere, pero estou ali, e o seu... Ahora xa non vai meter os zapatos nos baches, porque claro, son baches de Lugo, ten que tapalos, entón xa non está ali. Pero esa persona ten falado, ten dito dúas verbas que recordo perfectamente. O Tredigalo que eran galegadas ou que eran bloqueadas. Hombre, usted sabrá quen ten a Diputación, digo eu. Bueno, pois, un compañero seu da Diputación, o Tredigalo teñe chamado galegadas ou blocadas. Bueno, iso creo que é unha falta de respeto, porque os que participan no Tredigalo, nos guste máis ou nos guste menos, porque como a todo, son grupos
que, bueno, da súa maneira, recuperan a tradición galega, recuperan o folk galego. Uns non gustarán máis ou outros menos, como todos. Pero non hai que tratar de despreciar a esas persoas que fan un traballo de recoller a nosa historia musical, non? E o que se cantaba polas aldeas, e por aí. Fala vostede, xa sei que o dice en plan de broma, pero tamén lle teño que dizer unha cousa. Dice vostede que se está producindo unha cercanía entre o PSOE e o Bloque, que igual vamos en coalición. Home, se miramos a eso, irá en coalición vostedes, porque se miramos os plenos, quen votou con quen votou, pois eu creo que vostedes teñen unha coincidencia do 90%. Por lo tanto, non os recurse a nós, a pesar de que se sei que é de broma, de cousas que coincido o contrario, justamente. E logo, dícenos que hai que salir á rúa. Mire, vostede non se entera, pero é que os profesores do conservatorio fan actividades de rúa, fan actuacións na rúa, outra cosa é que vostede non se entere, pero sí que as fan. Sí que as fan. Sí que as fan, por motivo que diga que non, sí que as fan. E alguna vez que non poderon facer porque ao mesmo tempo non o permitiu, que tamén é verdad. Estaba previsto facelo na Plaza de España e hubo que facelo non Boutiosos porque choveu. Cousas así pasan, pero sí que se fan actividades de rúa desde o conservatorio. E, bueno, simplemente para quedar claras estas cousas, tamén traballalle aos ciudadanos información en relación coas festas e co Festival do Viño, que cando se dé a información do programa, pois se dirán que grupos están aí, que, por certo, se digo que están acordados, apalabrados e fase de contratación para que estén presentes. Bueno, sometemos a votación esta iniciativa número 4 do Grupo Popular para impulsar a cultura tradicional galega. Votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra, 9 votos en contra, queda rexeitada esta proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 5, que é outra moción do Partido Popular para instar ao equipo de goberno a incrementar actuacións locais de revitalización do rural. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte do Grupo Mixto que se somete á decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Doña Cati. Señor alcalde, se me permite que podamos deixar a moción para debatir no seguinte pleno, porque a preparou o señor Emilio Iván e como foi un imprevisto de última hora, pois preferimos deixar ya el que a lidere no próximo pleno, se non lo permite. Gracias. Moi ben, pois asiste ese dereito, o propoñente pode retirala, así que deixámosla retirada para outra ocasión, que terán que volver a presentar, e, por tanto, sin ningún problema. Pasamos, entonces, ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG para reclamar á Xunta de Galiza a rehabilitación integral da muralla medieval de Monforte. Ditame da Comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte Grupo Mixto e 8 abstencións do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e que se someta a decisión plenaria. Pois moitas gracias, señor secretario. E agora, para expoñer a iniciativa ao conxunto do pleno, ten a palabra o señor Loaces. Sí, moi boas tardes. A muralla e fortaleza medieval de Monforte, xunto ao seu conxunto histórico e artístico, e o Colexio de Nosa Señora da Antiga son, sen lugar a dúbidas, os máis salientables bens inventariados de todo o patrimonio cultural do noso concello. Con todo, un deles, a muralla medieval, consérvase nun máis que lamentable estado de conservación. Este elemento, con categoría de ben de interese cultural, ten sufrido ao longo da súa historia todo tipo de afeccións, destacando entre todas por incomprensíveis as provocadas polo abandono das distintas administracións públicas.
Non parece que a súa inclusión dentro do réxime de protección máis alto do Estado, nin no Plan Especial de Protección do Conxunto Histórico-Artístico de Monforte, cunha protección integral e arqueolóxica teña servido para gran cousa, no relativo ás inversións para a súa protección, recuperación e mantemento. Segundo a Lei 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galiza, no seu artigo 33, as medidas de protección di: a Xunta de Galicia fomentará medidas e actuacións dirixidas a garantir a protección do patrimonio cultural de Galicia. En especial, a Xunta de Galicia poderá acordar medidas de colaboración coas administracións do Estado, con outras comunidades autónomas, con organismos internacionais e coas entidades que integran a administración local, que fortalezan e melloren a vigilancia e a seguridade dos bens que integran o patrimonio cultural de Galicia, especialmente cando se vexan ameazados por actos de espolio ou destrucción. Bueno, isto que di a lei. Porque, bueno, creemos dentro do BNG que a muralla non é unha pedra bella nin un elemento ornamental. O lugar, podese decir, donde nace Monforte, sin medo a equivocarnos. E cada ano que pasa sen actuar é patrimonio que desaparece e oportunidades que se perden. Hai estimacións que indican que aproximadamente un cuarto da muralla está desaparecida, outro cuarto está en bo estado e o resto só se mantén parcialmente. Isto significa que non estamos ante un momento de mellora estética, estamos ante un momento de evitar perdas irreversibles. Porque o patrimonio non funciona como unha estrada. Cando cae unha pedra dunha muralla medieval non se repón sin máis. Pérdese a autenticidade, contexto histórico e memoria colectiva. Por iso mesmo, por todo exposto, queremos chegar ao seguinte acordo plenario: instar a Dirección Xeneral de Patrimonio Cultural a que tome as medidas oportunas para a recuperación e protección da muralla. Nada máis. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Baces. Don Germán. Sí, Experta Monforte vai apoiar a moción porque é algo que nós mesmos xa trouxemos fai relativamente pouco tempo, 31 de marzo do 2025, e máis recentemente fai un par de meses. Pedirlo a Xunta de Galicia, pois pediremos a Xunta de Galicia. Efectivamente, Experta Monforte non ten ningún problema, pero sí que é certo que falábamos sempre de pedirlle a todas as administracións. Pedirlo en este caso ao equipo de goberno, que debería ser o que yo pida en este caso a Xunta de Galicia. É certo que é un BIC, non podemos por menos que preocuparnos por el, e máis agora con este tema do turismo. En vexa sana de ver como actuaron dende Patrimonio da Xunta de Galicia cando por mor de choivas e do deficiente mantemento do cuidado da muralla de Lugo arranxaron inmediatamente. Polo que medio a cantidade de prioridades que teñen os gobernantes antes de facer estas actuacións, nós, como yo pedimos ao equipo de goberno, pois normalmente non nos fan moito caso. Pedíamoslle acometer de forma inmediata as labores máis urxentes de limpeza e consolidación da muralla, que nos parecía normal, que é algo moi parecido do que piden agora. E vamos a esperar a ver que é o que dice este equipo de goberno. Gracias. Muchas gracias. Doña María Luisa. Buenas tardes. Muchas gracias, señor Baixe o presidente. micro para baixo, se non escoitas mal. Así. Muchas gracias, señor presidente. Buenas tardes a todos los presentes y a todos los que nos están escuchando. Parece que estas mociones solo es una de las mociones que más se trajo a este pleno. Ahora mismo solo hacemos referencia o hacen referencia a nuestros compañeros del bloque solo a una de las leyes, pero hay otras como la ley 16/1985 del 25 de junio del Patrimonio Histórico Español, en el artículo 36, que dice que los bienes integrantes del patrimonio histórico español deberán ser conservados, mantenidos y custodiados por sus propietarios, en su caso por los titulares de derechos reales o por los poseedores de dichos bienes. En la Ley 5/2016 del 4 de mayo del Patrimonio Cultural de Galicia, en el artículo 32, deber de conservación, las personas propietarias, poseedoras o arrendatarias y, en general, los titulares de derechos reales sobre bienes protegidos integrantes del patrimonio cultural de Galicia están obligados a conservarlos, mantenerlos y custodiarlos debidamente
y a evitar su pérdida o destrucción. También la Constitución, en su artículo 46, obliga a los poderes públicos a garantizar la conservación y promover el enriquecimiento de patrimonio histórico, cultural y artístico. Teniendo en cuenta lo anterior, consideramos oportuno que se acometan actuaciones de mantenimiento y consolidación de la muralla, lo cual redundaría en un mejor cuidado del patrimonio de todos los monfortinos. Del mismo modo, consideramos que el Ayuntamiento debería incluir dentro de sus presupuestos una partida suficiente para poder acometer las obras de mejora del monumento. La muralla de Monforte de Lemos tiene varios propietarios, por lo que corresponde a estos garantizar la conservación y el mantenimiento de las partes sobre las que se poseen derechos, no siendo adecuada la elaboración de un plan conjunto a 4 bandas. Asimismo, cabe destacar que la Xunta de Galicia ya ha colaborado iniciando trabajos para la redacción de un plan director, actuaciones de recuperación, se autorizaron también diversas intervenciones en la muralla. En el 2019 la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural autorizó tala y desbroce y retirada de árboles en un tramo de muralla colindante con terrenos del Parador Turístico de Monforte de Lemos. Por lo tanto, puede estudiarse la necesidad de intervenir en este monumento, pero también es necesario analizar el estado de conservación de cada una de sus partes, ya que no todas tienen el mismo propietario. El Ayuntamiento debe garantizar la conservación de aquellas partes sobre las que posee derechos y, en todo caso, puede dirigirse a otras administraciones para que hagan lo propio, pero no debe elaborar un plan que diluya las obligaciones que cada administración tiene conforme a su patrimonio y a sus competencias. El Estado también tiene responsabilidad patrimonial, histórica y financiera. La conservación del patrimonio histórico no es un problema municipal o autonómico, también forma parte de la responsabilidad cultural del Estado. La oposición no puede usar el patrimonio para hacer política, ya que defender el patrimonio cultural no es partidismo, es una obligación institucional. Los poderes públicos garantizarán la conservación y promoverán el enriquecimiento del patrimonio histórico, cultural y artístico de los pueblos de España. El Gobierno central participa en muchas restauraciones. No entiendo por qué Monforte no es uno de esos pueblos para restaurar. Cuando hay voluntad política, aparecen fondos estatales para muchas restauraciones en España. La protección de la muralla de Monforte exige cooperación entre administraciones, no una única política de señalar únicamente a la Xunta. La Xunta de Galicia cumple con su función de tutela patrimonial mediante protección legal, supervisión técnica, autorizaciones, planes de conservación y líneas de ayuda, no solo con la muralla. La Xunta se ha intervenido en el patrimonio de Monforte en distintas ocasiones. Recientemente ha restaurado la cúpula del Colegio del Cardenal con una inversión de más de 560.000 euros. En los últimos años, además, se han llevado a cabo diversas inversiones en este mismo conjunto monumental para consolidar su conservación. La ley atribuye a la Xunta funciones de protección, pero no la convierte automáticamente a la Administración autonómica en propietaria ni única responsable del material de mantenimiento. La Xunta de Galicia tiene un papel relevante, pero también limitado por la propia legislación. La conservación corresponde, en primer lugar, a los propietarios de los bienes. La autonomía municipal también implica responsabilidades. Hemos presentado una enmienda para instar al Concello de Monforte... Pero iso pode dicir no segundo tempo? Perdón. O primeiro tempo acaboulle. Perdón. Gracias. Señor Luaces... no, perdón. Señor Torres.
Muchas gracias, alcalde. Buenas tardes a todos los presentes. Bien, mi respuesta va a ser muy breve porque ya anticipo que vamos a votar a favor su propuesta. Simplemente iniciar la andadura diciendo a doña Luisa que puede hacer las alusiones que quiera, supuestos fondos existentes del Estado que dice que hay, puede revisar el anecdotario histórico de obras ejecutadas en Monforte por la Xunta, puede citar las normas que quiera, pero la realidad es que ustedes van a quedar fuera de esta propuesta, me da la sensación, y esto es lo que vulgarmente se define como escurrir el bulto. Muy bien fundamentado, no cabe duda, pero escurrir el bulto. Y en política es algo muy peligroso, porque escurrir el bulto en política es eludir responsabilidades. Mire, la muralla es cosa de todos. Usted puede contarnos lo que quiera, puede votar a favor o en contra, eso ya lo juzgarán los monfortinos. Y con respecto a don Emilio, compartimos la exposición de motivos, perdón, don Emilio no, don señor Luaces. Señor Luaces, compartimos la exposición de motivos que reflejan su moción, porque legalmente es así. Sin duda alguna, la muralla no solo es un elemento patrimonial importante para nuestro concello, sino para toda Galicia, porque es la única muralla medieval en Galicia de ese tamaño y su indudable relevancia histórica, ni que decir tiene. El concello de Monforte intentó por activa y por pasiva tanto la inscripción de la muralla a nombre propio del concello, cosa que no fue posible, como la cesión a la Xunta, por acuerdo del Pleno, de las zonas de muralla que pudieran ser propiedad del concello, sin que ésta hubiera aceptado esta cesión, dándonos la callada por respuesta. Es decir, escurriendo el bulto, como ha hecho la portavoz en este acto ante esta Cámara. Por lo tanto, compartimos plenamente que debe ser la Xunta de Galicia, por ser competente en materia de patrimonio, y eso sí que es innegable, por más datos y argumentales que se quieran, anecdóticos que se quieran exponer aquí, quien debe asumir la responsabilidad de su conservación y restauración de la muralla medieval, a través de la Dirección General de Patrimonio Cultural, de la misma forma que lo hacen con otros monumentos de toda Galicia, como por ejemplo la muralla de Lugo. Probablemente para la Xunta hay diferencias entre Monforte y Lugo, y de carácter peyorativo, debemos ser de segunda división. En consecuencia, vamos a votar a favor, y si no, pues la solicitud por activa y por pasiva de la inscripción de la muralla a nombre del Concello de Monforte, pues es otra solución para que podamos actuar nosotros. En cualquier caso, esto del perro del hortelano que ni come ni deja comer, hay que ir pensando ya en acabar con ello. Nada más, eso es todo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Torres. Segundo turno, señor Luaces. Sí, bueno, creo que están intentando convertir isto nunha petición partidista e nada máis longe da realidade. Isto é unha obriga legal e institucional. Non estamos pedindo nada extraordinario, senón que a Xunta cumpra por súas competencias en patrimonio. Nada máis e nada menos. Como se falou na propia Lei de Patrimonio Cultural, na que citamos na moción, establece que a Xunta debe adoptar medidas e actuacións dirixidas á protección do patrimonio cultural galego. Precisamente queremos que está ben formulada esta moción por iso mesmo. Ninguén está eximindo o Concello, o Estado, a Diputación, a calquera administración en colaborar, facilitar e incluso impulsar obras de mellora ou restauración da muralla. Ninguén exime a ninguén diso. Pero a competencia principal en protección do patrimonio dos BIC e da Xunta de Galicia, que quen ten os instrumentos técnicos, económicos e legais para actuar. Se o PP recoñece que a muralla merece protección, entón non hai motivo para votar en contra. Porque aquí non está pedindo que unha obra concreta ni pechada, pides algo moito máis sinxelo, que a Xunta faga o seu traballo. E se teñen a máis mínima oportunidade de chegar a falar con alguén responsable deste tema, que o fagan. Porque pode ser unha das nosas últimas oportunidades para o noso patrimonio máis prezado. Creo que de momento, pues nada máis. Muchas gracias, señor Luaces. ¿No, Germán? Sí, pois nada, nós tamén reiterar que efectivamente vamos a votar favorablemente, efectivamente, se se lle pide a Xunta de Galicia, pois é super favorable, en este caso por o equipo de goberno, entón é unha maneira de que voten favorablemente. A nós parecenos moi ben. Nós non entendemos tampouco, en este caso, como o PP pode votar en contra de que se rehabilite un ben noso, e nós non nos imos a cansar, porque efectivamente cada vez que falamos aquí, como fixemos, acometer de forma inmediata as labores máis urxantes de limpieza e consolidación da muralla nas zonas máis críticas onde existen derrugues. Segundo, incluir no orzamento do Concello unha partida de gasto plurianual específica para o mantemento imprescindible, nós seguimos pensando o mesmo. Efectivamente, isto debería instar a todas as administracións, a estatal, autonómica, provincial e municipal. Porque nós seguimos pensando que se, en este caso, as administracións estatal, autonómica, provincial e municipal non se poñen de acordo, a nos danos o mismo, porque o que nos vai pasar é que se nos vai caer a muralla. Entonces,
efectivamente, hai que instarlle a Xunta de Galicia, voten en contra, pero, por favor, fagan o favor de decirlle a Xunta de Galicia que teña ben facelo. Efectivamente, hai unha redacción do PERCH na que se falaba de que vostedes traballaron na medida das súas posibilidades, pois iso, fágano, pero non nos podemos quedar nós ca tranquilidade de que é a Xunta de Galicia que non nos está facendo. Nós, como Concello, nos nosos orzamentos, deberíamos seguir pensando en que haxa unha partida de gasto anual ou plurianual ou o que sexa para que se rehabilite a muralla. Porque o día que se nos caiga, pois o millor ven a Xunta de Galicia e arranxa, pero é unha mágoa que primeiro teñamos que deixar que as cousas para despois arranxalas. O que non quita que, efectivamente, nos vamos a votar favorablemente, como non pode ser de outro xeito. Gracias, doña María Luisa. Bueno, nosotros presentamos una enmienda para instar al Concello de Monforte a llevar a cabo las medidas oportunas para la recuperación y protección de la muralla, solicitando la colaboración económica pertinente de las distintas administraciones, como puede ser la Diputación Provincial, la Junta de Galicia, la Administración Xeral del Estado, etcétera. La protección del patrimonio exige cooperación, no confrontación. Entonces, aquí parece que nos estamos, tú hiciste, tú no hiciste. No, yo creo que en este caso es muy fácil trasladar toda la presión a la Xunta, pero lo responsable es asumir que la protección del patrimonio exige implicación de todas las administraciones. Y el Concello es el que debe liderar la conservación diaria y coordinarse con el resto de las administraciones. Puede existir coordinación institucional, pero no un plan conjunto que sustituya a las responsabilidades individuales. Estamos hablando de un conjunto patrimonial protegido, declarado bien de interés cultural y cuya conservación no es solo una opción, sino una obligación legal para sus titulares. Se trata de un patrimonio histórico de todos. Si tenemos 6 millones para nuevas obras que no aportan valor histórico, deberíamos de tener un presupuesto importante para la conservación de los monumentos de nuestro pueblo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Torres. A ver. Muchas gracias, señor alcalde. Doña Luisa, eso de que tú hiciste y yo no hice, yo creo que tiene más encaje en su propia intervención que la de ninguno de los que hemos hablado aquí, creo. Es mi humilde opinión. Y claro que sí, hay esos millones que usted dice para nuevas obras, pero como usted comprenderá, yo creo que he expuesto bien claro el problema que tenemos de competencia con eso y de quién es la competencia. Porque de la misma forma que usted me dice eso, ¿por qué no me dice que le arreglemos la autovía Lugo también a la Xunta de Galicia? Están ahí los millones, ¿por qué no gastarlos? Nosotros no podemos hacer obras en bienes que no son de nuestra titularidad. Que nos la remitan, encantados. Que la suman, encantados. Pero hagan algo. Todo lo demás, vuelvo a insistir, es escurrir el bulto. Hoy le ha tocado a usted, otra vez me tocará a mí, pero hoy le ha tocado a usted. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Torres. Señor Vázquez, turno de peche. Sí, bueno, falou a compañera do Partido Popular de cooperación entre administracións. Hoxe xusto escoitei nas redes sociais do Partido Popular de Lugo que ahora empezaban a colaborar institucionalmente entre administracións, que están esperando a comprar vontades para empezar a actuar a cooperar entre administracións, é moi forte. Porque a toda agora ven pouquiño, Entón, non sei como se poden atrever a falar de cooperación entre administracións cando vostedes non cooperan con ninguna administración que non sexa do seu calor. Porque en Ribeira concederonlle a residencia xusto despois de arrebatarlle a alcaldía ao Bloque Nacionalista Galego. En Lugo resulta que ahora as obras chegan a Lugo, dentro da Xunta de Galicia. Entonces, cooperación entre administracións non creo, é que, perdón se parece que estou un pouco alterado, pero que estou, porque van a votar en contra desto que me parece increíble. Porque houve quen levantou isto hai máis de 8 séculos, houve quen a reconstruiu despois de guerras e revoltas, e agora toca a nos decidir se somos da xeración que salvou ou a que mirou para outro lado, que parece que van facer vostedes. Porque cando a última pedra caia, xa non haberá mocións, non haberá excusas, nin competencias, nin do Estado, nin de outras administracións. Só quedará preguntarnos por que non actuamos cando ainda estábamos a tempo. E repito yo das administracións, eu creo que a iniciativa está a levar ao Concello pedíndolle á Xunta que se faga cargo do seu
do que lle corresponde por legalidade. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Luaces. Creo que expresaron perfectamente de quen é a responsabilidade e non se pode mezclar todo, doña María Luisa, porque cada un ten a súa responsabilidade. E iso non podemos cambiar, porque senón eliminamos as leyes e todo un revoluto. Si nós temos que facer o que ten que facer a Xunta, para que queremos a Xunta? Que nos den directamente o que nos corresponda como Concello e sobre a Xunta de Galicia. Mire, que ten que liderar, como xa dixeron aquí o voceiro do BNG, e o señor Torres, é liderar a Xunta de Galicia. Porque é que ten a competencia. Mire, o goberno bipartito, a ver xa onde vai, que vostedes sempre botaban a culpa ao goberno bipartito, menos mal que casi foi no siglo pasado, senón ainda seguirían dentro de 10 anos máis ou 20 botando a culpa ao bipartito. Menos mal que as cousas non duran tanto, non hai mal que 100 anos duren un corpo co aguante, así que non se preocupe. Pero o bipartito fixera, bueno, que eu chamo unha memoria económica para conservar a muralla por lienzos, ese plan director, e fixo nese mandato, pero ustedes levan 17 anos, desde o ano abril de 2009, desde abril de 2009 gobernando, 17 anos, e resulta que vostedes non fixeron absolutamente nada. Os tramos municipales, que son onde está a Cárcel Bella, eses tramos, pois son mellor cuidados ao largo da historia, non é que fixéramos, non, ao largo dos anos dos alcaldes que hubo, pois é os tramos municipales, é os tramos mellor conservados. Mire, o Concello cedeu a Xunta onde María Luisa, usted non estaba aquí, pero acordou nun acordo plenario cederlle a Xunta de Galicia os tramos municipales e todos aqueles que lle poden corresponder para que arranxara. Se era un problema de propiedade, que arranxe. Pero que, ademais, quen ten capacidade para expropiar ese bien é a Xunta, se o quer expropiar os terrenos que sean privados. Como está facendo, por certo, para fastidiar o BNG, como está facendo na Torre da Caldaloba, en Cospeito, que comprou a Diputación a parte de dous, compra unha parte e a outra parte, e usted sale o retracto e depois apunta a torre aí. Ahora non sabemos ni se é da Xunta, ni se é da Diputación, ni como vai pasar. O caso é que estorbou. Estorbou. Eso seguro. Mire, intentamos matricularnos aquí. Non quixo o registro da propiedade, non o fixo. O Concello leva feito moitos trámites e a Xunta non leva feito nada, nin colaborou, nin axuda. Porque, ademais, podía declarar, como fixo co Porto Seco, que, bueno, así está seco, declarou uno de interés supramunicipal. E, a partir de aí, o Concello non pinta nada. Porque é de interés supramunicipal. Pode fazer mesmo que a muralla, porque a muralla, igual que a patrona, é do Valle de Lemos. Por tanto, é supramunicipal. Pode facelo, non o fai. Nós queremos o mesmo trato que a capital da provincia. Por que perde o culete en cando pasa alguna cousa na muralla en ir a arreglar rapidamente? Bueno, pois que faga o mesmo Monforte. Iso quer dicir que a ustedes valoros pouco. Porque se ve que valora máis a señora Candia, como decía aquí antes, algún compañero do BNG. Sí, pero ahora sabe o que pasa, como ben decía, por exemplo, Serra de Meira, que levaban bloqueando ese proxecto anos, que ademais era unha obra que gestionaba por acordo de goberno o BNG, levaban anos bloqueando, e agora desbloqueouse. A Gándara, o plan, non, sí, a Gándara non, o plan, non me salvo o nome, pero bueno, é igual. O plan que pegado ao rato de Paradai, o plan Paradai pegado ao rato, pois tamén parece que se vai desbloquear. É que isto é magia. Isto é magia. E que pasou con todo isto? Que cambiou en 15 días? Por que se desbloqueou todo en 15 días? De verdade que hai que ter pouca vergonza para facer iso. E se engañar aos ciudadanos. É o mesmo engaño que cando fai 3 anos lle prometeron 6 millóns de euros para facer a ronda e ainda non tiña ningún proxecto. Nin o teñen hoxe. Non se poden engañar aos ciudadanos, non se poden engañar aos veciños así. Mire, a parte das gestións
o Concello levamos moitos anos desbrozando a muralla para evitar que as árbores debiliten a cimentación. Porque sabemos que as raíces traballan na cimentación deses monumentos. Pois, polo menos, que non se deteriore máis. E cortando as cedras ali onde podemos. Así que, mire, sinceramente, doña María Luisa, usted tocou un papelón que lle fala aí da lei non sei que, a lei non sei cuánto. Mire, a responsabilidade é de quen é. É igual que cando un día aquí me dicían non sei que do tema sanitario. A ver se resulta que o Concello vai ter competencias en sanidade. Sí, claro, ten esa sanidade da auga potable e de recollida de lixo e cosas desas. Pero sanidade de tomar pastilliñas ou de operar, non. Desa outra sanidade. Esa é a xunta. Esa é a xunta. Así que, doña María Luisa entende o seu papel, pero a verdade que non ten razón. Así que eu xa digo, xa o dixo o voceiro, pero apoiamos por coherencia, porque ten que ser así, e se a Xunta pide que botemos unha man, pero se lle botamos unha man para o acceso ao Porto Seco e non quixo, e tiñamos os outros problemas con Adiz, pero ustedes que están dicindo? Sí, estou dicindo o que digo, porque estaba aí, estaba nesa reunión. Estaba nesa reunión. E quen tiña que falar da Xunta coa Adiz non falou, porque non teñen interés en facer o acceso ao Porto Seco. Claro. E despois a culpa é do cha-cha-cha. Bueno, sometemos a votación o punto número 6, que é unha moción do BNG para reclamar á Xunta a rehabilitación integral da muralla medieval de Monforte de Lemos. Votos a favor. Por unanimidade se aproba. Gracias polo cambio sobre a marcha do voto. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción tamén do grupo do BNG para a recuperación e dinamización do mercado gandeiro. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro de Esperta Monforte Grupo Mixto e 8 abstencións. Do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro e a concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Don Emilio, seu turno. Gracias, señor presidente. O campo da Feira de Monforte de Lemos foi históricamente, ou é históricamente, un dos principais espazos de actividade económica e social da comarca, especialmente vinculado ao rural ás feiras tradicionais ao intercambio comercial e gandeiro. Porén, co paso do tempo, parte destas instalacións quedaron infrautilizadas ou directamente en desuso, como acontece coas antigas naves destinadas ao gando, debido á separación da feira gandeira tradicional. Esta situación provocou unha perda progresiva de actividade nun espazo que continúa tendo un enorme potencial pola súa localización, dimensión e tradición feiral. Desde BNG consideramos que o Concello debe apostar pola recuperación desta zona, non só mediante a mellora da ordenación do recinto feiral, senón tamén dando novos usos ás instalacións existentes para poñelas a servizo da actividade económica, comercial, social da cidade e da comarca. As antigas naves do gando poden converterse nun espazo útil para os feirantes, para actividades vinculadas ao rural, mercados especializados, feiras temáticas ou eventos de dinamización económica, permitindo, ademais, que as persoas participantes conten cun lugar coberto fronte ás altas temperaturas do verán ou ás condicións meteorológicas adversas do inverno. Do mesmo xeito, considerarse necesario estudar a recuperación dunha feira de gando anual ou periódica que poña en valor a tradición feiral de Monforte e aproveite un papel histórico da cidade como punto de referencia comercial e comunicación no sur da provincia de Lugo e na Ribeira Sacra. A recuperación dunha cita destas características podería contribuir á dinamización económica e a rehabilitación desta parte do recinto feiral. Así mesmo, resulta necesario ordenar mellor os espazos do campo da feira e regular os usos mediante unha ordenanza específica que permita unha organización máis eficiente e funcional. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. 1. Elaborar un plan de recuperación e posta en valor das antigas naves do gando do campo da feira. 2. Estudar novos usos para estas instalacións destinados a feiras, mercados e actividades vinculadas ao rural, eventos comerciais ou espazos de apoio a feirantes. 3. Adaptar as naves para ofrecer zonas cobertas e mellores condicións de confort ás persoas feirantes e usuarias durante todo o ano.
4, ordenar os distintos espazos do campo da feira diferenciando as zonas de venda, de circulación, de carga, descarga e aparcadoiros. E 5, elaborar unha ordenanza municipal reguladora das feiras e mercados de Monforte. E 6, estudar a viabilidade de recuperar unha feira de gando anual ou periódica que contribúa á rehabilitación económica e social do recinto feiral e do rural da comarca. En definitiva, o que se decir que esta iniciativa xa trouxen aquí pasados mandatos e espero que non corra a mesma sorte, non? O que propoñemos é que se recuperen as naves que están abandonadas. Sabemos que dentro do Concello se teitaron 2 naves, quero lembrar, melloráronse, pero creemos que convinte seguir facendo iso, porque onte foi 24, e o señor alcalde, pois, que é un dos asidos á feira, igual que son eu, e algúns outros máis, pero falo en primeira persoa porque o vin. Viron que onte houve unha feira importante. A verdade que a mí sorprendeu, porque o 24 de maio fose unha feira tan importante como a donde, moita xente. E se fixara vostede, en varias partes, pois os propios feirantes colgaron lonas, tiñan atadas para que lle diera a sombra, porque onte facía a mediodía 33 grados ao sol, por exemplo, e era eso, é insoportable a parte da comunidade que había. No inverno pasa a inversa. Nosotros aquí, cando se fala de que se perdeu actividade, non me refiero a feiras puntuales, refiero que antiguamente, en Monforte, as feiras eran o 16, o 30, o 6 e o 24. Estas 12 e o 30 foronse perdendo, a falta de actividade. Que haxa ou máis ou menos xente tampouco depende dunha forma directa do Concello, pero sí de darlle ferramentas para que os feirantes, restauradores, xente que se dedica a restauración, a dar comidas, ter un espazo cómodo, como xa teñen algúns, pero o que queremos é ordenar. Fai pouco gastouse neste Concello, no que vai deste mandato, neste ano, unha cantidad importante no asfaltado do espazo, onde se pintaron os aparcamentos, e resulta que temos onde tiñan que estar os coches, están os postos, as naves baleiras e os coches na estrada, co conseguinte perigo. Podémoslo ver onte con moita xente, os coches acceden por sitios que hai que compaginalo cos viandantes, non todo o mundo ten cuidado, e creemos que se debe facer esa ordenanza, que é a diferencia que hai con outras mocións que se trouxe a esta Cámara, a diferencia é esa ordenanza que pedimos, ese punto número 6, e no tocante ao punto 5, e no tocante ao punto 6, buscar a fórmula de que unha vez ao ano, non fai falta en épocas puntuales estivales de moita afluencia, senón en fechas menos sinaladas, entre comillas, coas distintas asociacións de actividades para recuperar razas autóctonas e demais, ao mellor facer unha feira exposición e para mirar ou valorar na medida do posible, unha vez feito isto, que todo custa económico, non é algo importantísimo, ojo, e tamén aquí, que colabore a Diputación, a Xunta e demais, nese tipo de eventos, para que a ver se prende outra vez eso do que había antiguamente, esas transaccións de ganado. Primeiro unha feira expositor e despois iremos vendo se prende outra vez esa semente. Bueno, hai outra, rematei o tema, perdón. Bueno, gracias, don Emilio. Turno para don Germán. Sí, non sei o que lle van a decir, pero si lle dicen que non, pídallo a Xunta, que sabe que lle funciona bastante ben. Nós, por suposto, que xa os apoyamos en un montón de ocasións, por suposto que vamos a apoyalo, pero saben vostedes, e xa viron en varias ocasións, que este equipo de goberno, non entra dentro das súas prioridades e vai ao seu ritmo. Aquí xa levamos 1 millón na zona C, medio millón na zona D, 700.000 euros nunha fonte de cidade, 600.000 euros para o parque do hospital, repetimos 1 millón de euros anuales en asfaltado, reasfaltado e asfaltado, 6 millóns de euros para a playa fluvial, 5 para unha ponte de ferro que non cabe polo sitio. Eso sí,
o do mercado gandeiro, pois o seu ritmo. Bueno, pois nós vamos a seguir incidindo, porque efectivamente, como ben dice Emilia, como ben dixo en outras ocasións, que hoxe non o dixo, pero sí que en algunhas outras veces, todas esas antigas navas gandeiras ben podían valer para 1000 actividades como aí cabían, por exemplo, esas pistas de voleibol que vamos a pedir para as gándaras, unha pista de punt track porque tamén cabía, como non, locais de ensaios para grupos locais, que efectivamente, bueno, pues hai que recoñecer públicamente que este equipo de goberno, pues, por exemplo, para estas festas, pues vai a traer a 2 grupos, pero sí que é certo que en Navidades tamén tira deles e durante o verão. O mismo os locais para partidos políticos, se quixera, e así podíamos facer porque ao lado acaban de gastar 300.000 euros no aeródromo para 500 vuelos, justificando unha cousa que se lles parece normal, 290.000 euros máis ou menos que vamos a gastar no Festival de Viño en 3 días, 700.000 euros para as festas. Por certo, fala das festas 520.000 euros, que non eran 570.000, pero igual, 520.000 euros só en actuacións musicais. E aquí, cando gobernaba o BNG fai 11 anos, houve festas que chegaron a costar só 180.000 euros. Vostede con 180.000 euros, nin festas. Claro, efectivamente, non enchían, que iso hai que dicirlo, non enchían a esplanada, pero claro, se facemos unhas festas de 700.000 euros, máis 200.000 euros de verán cultural, e non enchemos a esplanada, pois é para pegarnos un tiro nun pé. Ou iso é o que penso. Dito cal, efectivamente, nos 11 anos que levamos, pois o ritmo que se lle está metendo o mercado gandeiro non é moi grande, é verdad que a reiteración é grande, pero tamén é certo, porque é así certo, que tamén cando gobernaba o BNG, que eu non estaba aquí tampouco, e non eran dos meus, pero tampouco fixeron moito, porque tampouco deixaron moi ben. É certo que corren para outras cousas, porque ahora ainda non temos zona C, pero xa temos zona D, pero xa temos as cámaras colocadas. Mais non. Moitas gracias. Pois falou moito do campo da feira, Moitísimo falou do campo da feira. Usted sí que fai iso de ceñirse á cuestión. Sí, sí. Pero de todas maneiras ten uns datos moi mal, porque claro, é dicir que as agrupacións musicales costan 526.000 euros e que usted non se entera de nada. Claro, non sabe que cente moitos son para a produción. Ou é que o palco colocan gratis aí, ven volando, ou como se fan estas cousas? En fin, non lle vou explicar máis porque igual non entende. No punto 7 actúa don José Luis, de Poceiro do Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente, gracias pola actuación. Quero facer unha puntualización aquí, porque esta é unha moción que trae o BNG, e fai un pouco que falou o señor Luaces de comprar vontades en Lugo. Entonces, quero que me explique se fai pouco que se lle encheu a boca pedindo a dimisión da concelleira de Cultura deste Concello, e como despois, que nos expliquen como despois na Diputación hai un pacto bloque BNG e PSOE. É dicir, compranse vontades nun lado, pero no outro non. Dito isto, esta moción creo que xa a trouxeron vostedes nalgúna outra legislatura, perdón, nesta legislatura, durante esta legislatura. E mire, non llevo ser eu quen lle saque ilusión aos señores do BNG de traer esta moción, xa que a actividade do mercado é necesario, darlle actividade ao mercado gandeiro e de ordenar os mesmos días os días de feira. Xa que llevamos a votar, non vamos a votar a favor, porque xa ve que lle votamos a favor a mocións e a iniciativas que son beneficiosas en favor dos monfortinos e da cidade de Monforte. Si se acordan, fai 2 plenos anteriores trouxemos nós neste grupo municipal a esta sesión de plenos unha iniciativa para intentar darlle actividades a locais municipales que se encontran actualmente sin uso, se acordan, local do Centro de Viños, Polemos, Praza de Abastos, quioscos, etc. Esta é unha moción moi parecida no espírito, diferentes locais, diferentes actividades, pero máis ou menos ten o mesmo fin, que é o mesmo sentir por parte de ambos grupos, darlle máis actividade a instalacións municipais. A nós, o equipo de goberno, votónos en contra. O mellor a vostedes, pois votanlle a favor, porque, como xa dixen agora fai un pouco, teñen máis afinidade política entre PSOE e BNG, e se fora unha moción para pedirlle á Xunta algo, pois seguramente que nos votarían, que
lóxicamente, iban votar a favor. Dito todo isto, dentro do noso grupo somos conscientes e tamén somos consecuentes de que somos conscientes de que esta é unha moción que favorece a prosperidade económica da cidade, igual que outras que se trouxeron e que seguiremos traendo dentro do noso grupo e que vamos a apoiala en favor da veciñanza e da cidade de todos nós. E tamén somos consecuentes porque esta é unha moción que, según expón o noso compañero do BNG, vai crear riqueza, crea benestar, crea prosperidade, crea orden de traballo, neste caso, para o mercado ganadeiro que se instala en os días de feira, vai dar uso ás naves en beneficio da sociedade monfortina. En definitiva, queremos prosperidade en xeral para Monforte. Miren, cada día máis nos está parando moita veciñanza pola calle e nos están enviando mensaxes de apoios a través de distintos medios. Transmítenos que durante esta legislatura se trouxeron mocións deste grupo, mocións a favor do comercio local, mocións a favor das empresas, da industria, mocións a favor da mellora dos servicios relacionados ca terceira idade, mocións relacionadas con mellorar infraestructuras existentes, mocións para que se xestionen mellores recursos económicos do Concello, mocións en apoio ao abandono de actividades culturais, de xuventude, etc. Entón, a veciñanza estás a dar de conta que cada día é máis dentro do noso grupo que estamos a facer unha oposición seria, unha oposición de prosperidade. Por eso, a nosa obriga é votar a favor desta moción. A nosa obriga é traballar en favor de Monforte, de apoiar as mocións que veñan con coherencia, que sean interesantes, que sean beneficiosas e que sean de prosperidade para a cidade. Moitas gracias. Votaremos a favor. Moitas gracias, don José Luis. Señor Torres, ten a palabra. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Celebro que al final hayan entendido lo de mejorar la vida de sus semejantes. Vamos empezando por buen camino. También recuerda usted un poco su intervención, aquello de que es el vecino que elige al alcalde, que el vecino quiere que sea el alcalde, o sea, un poco por la agricultura, me parece. Pero bueno, dejando al margen anécdotas, nosotros en cambio, ya le diré cuál es el sentido del voto. Mire, don Emilio, nos parece bien que haga usted propuestas para mejorar cualquier instalación en nuestro concello, incluyendo, lógicamente, el campo de la feria. Pero creo que los tiempos han cambiado bastante, en tanto lo que se refiere, gracias, señor alcalde, en tanto lo que se refiere a lo que era un mercado ganadero antiguo, los cambios sociales y comerciales que ocurrieron en las últimas décadas. Este cambio se dio sobre todo en la celebración de las ferias tradicionales, en cualquier concello de Galicia y, por supuesto, también en Monforte de Lemos. Es cierto que las naves del mercado ganadero, que fueron pensadas en su día para ferias de compraventa de ganado, hoy perdieron su función por los cambios legales y comerciales que se produjeron, y de hábitos sociales, evidentemente. Este equipo de gobierno lleva recuperado 4 naves, entre las que se encuentran la nave de los pulpeiros, la nave que ocupa la asociación As Lamas, y este mismo año recuperaremos una nave pequeña situada en la proximidad del poblado de As Lamas, haciendo un esfuerzo muy importante. Las 4 naves que faltan tendremos intención de recuperarlas cada año, de tal forma que en 4 años estén totalmente recuperadas todas las naves. Quiero recordarle que fue este equipo de gobierno el que arregló todos los viales de la feria, con aglomerado caliente, con señalización horizontal, dándole un aspecto muy positivo a este espacio, como nunca se le dio al campo de la feria y, por cierto, muy valorado por los propios feriantes. Eso sí que nos consta. Así que no le quepa ninguna duda que nuestra voluntad es seguir mejorando y recuperando este espacio para que sea útil a los vecinos de Monforte. En relación a la ordenanza municipal reguladora de las ferias, estando de acuerdo en que también hay que hacerlo de cara al futuro, también estará de acuerdo conmigo en que no debe ser muy fácil, porque fue un tema que se habló en muchas ocasiones, pero ningún gobierno municipal en realidad abordó ni aprobó esa ordenanza. Dado que hay asuntos con los que estamos de acuerdo y otros en desacuerdo, vamos a estudiar lo que va a ser el resultado de nuestra votación y lo comunicaremos acto seguido. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Don Emilio, segundo turno. Sí, ben, primeiramente agradecerlle aos grupos que manifestaron o voto favorable, agradecerlle ese voto favorable. E isto non se trata de ter razón ou de buscar ferramentas para debatir, para dicir, isto non se admítase a iniciativa que trajeron vostedes, señores do Partido Popular, pois como un huevo tampón, que se imita un huevo e o tampón dunha botella de lejía. Son algo redondos e poden ser blancos, pero non ten nada que ver unha cousa coa outra. Aquí estamos falando
dun espacio concreto. Aquí non se nos enche a boca de ser a capital da Ribeira Sacra. Exerzamos de capital da Ribeira Sacra. E sabemos que é difícil de facer unha ordenanza, señor Torres, pero hai que, antes ou despois hai que facela. E claro que se pode haber feito mellor hai moito tempo, ou quen estaba aquí antes, xa me dá igual eso. Nosotros estamos agora para facer actividades para o futuro. Nosotros creemos que se debe facer. Mire, onte, imagínense, as que estuvamos onte na feira, perdón, tamén o señor Rosada tamén o din, é certo, que hai que lle vai mal a alguén esa traganda comendo pulpo, ou porque pode ser fácil, ou cae, ou lle dá un vaído co calor. Onte para entrar unha ambulancia dentro do territorio iba a ser complicadísimo. Por exemplo, fala vostede que se arregláramos viales. É verdad que se arregláramos viales, xa lle dixen antes, e gastáramos unha cantidad de cartos importante, pero os viales son eso, viales para os vehículos, e temos a posibilidade das naves que ordenar unha nave para o téxtil, outra nave para os produtos de semente, outra nave para os comestibles. E onte, por exemplo, podemos ver, calquera de nós, como lle daba o sol ali a un expositor que tiña panceta, touciños, bacalao, que estaba dando sol, con 33 grados. Esa xente estaría moito máis mellor, estaría mellor resguardada nunha nave, ben ordenados e ben colocados. Ali hai xente como a feira, como tendemos na feira, postos de 3 metros, postos de 5, e non é cuestión económica, porque por nós, como se non pagan ningún euro, pero ordenalos é ter unha ordenanza onde basicamente a ordenanza de mercados que se pode vender a non na feira máis complejo, pero si unha ordenanza para colocalos e ubicalos e ter unha ferramenta para que poder, repito, ordenalos. En definitiva, queremos e os cambios no tema das transaccións ganaderas, claro que hai cambios, por sorte ou por desgracia, non sabría dicirlo. Eu creo que por desgracia, non? E o mundo avanzou, pero que se pode probar, a ver se iso funciona. A Diputación temos unha granxa de Gallos ao Castro que ten material para poder expoñer, a Cruga e demais asociacións. Hai moitas asociacións de recuperación de razas autóctonas que están, eu non é o momento para dicilo, pero teñen algún tipo de axudas económicas para todas as administracións que se podían buscar unha compensación de fazer esa exposición e a ver que pasaba. Queda outro turno. Moi ben, tú, Germán? Sí, moi brevemente. Antes era todo referido a este tema da feira, porque non falei de outra cousa. Pero a maiores sí que efectivamente queríamos facer mención a que nós tamén estamos absolutamente de acordo co tema de que haxa unha ordenanza. Igual que se fixeron ordenanzas para outras cousas, pois habría que coller o toro por os cornos, efectivamente, é regular esa feira que, como ben dice Emilio, pois deixa moito que desexar. E despois, só un pequeno detalle, porque sí que non llevo a contestar fora de turno, en principio nunca máis, esa é a miña idea. Eu falei de 520.000 euros en actuacións musicais, e efectivamente, señor Tomé, tampouco fai falta que me explique, porque sempre está con eso, como se os demais fóramos, como se tuéramos algún problema, pero efectivamente en eso entendo que vai o sonido extra, os escenarios, o hotel, as dietas, a seguridade, etc. Eso non me cabe duda, o sea, tampouco ten que ir permanentemente de listo como sempre, como intentando quedar por encima. Repito, non lle vou a contestar fora de turno, pero sí que polo menos no meu turno que me permite expresarlo, porque está permanentemente fozando no tema. Gracias. Gracias, don Germán. Xa sei que usted é moito máis listo, por iso fala tamén. Don José Luis? Moitas gracias. Nada, nós vamos a votar a favor, porque é unha iniciativa que nunhas instalacións que temos tan bonitas, despois das melloras que leva sufrido esas instalacións, pois mellorar un pouco máis e ordenar a feira e ordenar os comerciantes e darlle alguna actividade máis, pois non estaría de máis. É o que está pedindo a iniciativa do BNG, é unha iniciativa que nos vamos a apoiar porque creemos que é unha prosperidade para a cidade de Monforte e nos sí que iniciativas que sean para a prosperidade da cidade de Monforte
veñan do Partido Socialista, veñan do BNG, veñan de Esperta Monforte, pois vamos a votar a favor. Non é como as que traemos nós, que non falta a primeira que durante esta legislatura nos votara o goberno, o equipo de goberno, que nos votara a favor. Solo nos votaron a unha, a moción da Nacional 120, porque, bueno, xa era moi evidente que estaba moi deteriorada. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, don José Luis. Se quere, digo unha moi deteriorada da Xunta. Vaya usted a curraros a Rubián a ver como está. Vaya usted por aí. A ver se está, a 120 estaba como eso. Don José Luis, que eu non interrompín a vostede. Claro. Usted dixo que quixo, eu tamén lle digo. Claro, compare usted todo, home, se non é que se ve o plumero. Señor Torres, ten o seu turno. Muchas gracias, señor alcalde. Como decía antes, dado que hai asuntos en los que estamos de acuerdo en su moción, hay otros en los que ya estamos haciendo y gestionando y otros que estudiaremos, como hay otros en que no, y no digo en desacuerdo, nos vamos a abstener. Eso es todo. Gracias, señor Torres. Don Emilio, que hoxe tocou a lotería, como decía aí alguén, apoiamos unha, permitimos que se aprobe a outra, porque efectivamente sabe por que o facemos. Porque é unha... Ainda que evidentemente xa está facendo, hai moito feito, máis da mitad está feito, pero é unha iniciativa que ten interés xeral. Por tanto, ante esas cousas, non nos votamos en contra, como decía aquí o voceiro do Grupo Popular. Ten a palabra de turno de peche. Bueno, pois agradecerlle faciliten a aprobación da iniciativa. As iniciativas non son vinculantes, por lo tanto, quedan aí, agardando que se vai avanzando, e é unha iniciativa que non se lle pedía nada á Xunta, esta, non se pedía nada á Xunta. Non, porque, claro, podemos, e xa aproveito para pedirlle, porque despois vai ter tempo, co portavoz do Partido Popular, pois, máis unha vez, pois, metendo, non sei, pois nomeou o meu compañeiro e que non é portavoz desta iniciativa e, polo tanto, pois, moi brevemente, queríalle contestar por alusións ese turno de réplica de palabra porque foi aludido sin ser o portavoz nesta iniciativa. Grazas. Muchas gracias, don Emilio. Non sei o que quixo decir, pero... Que o meu compañeiro foi aludido e non era o portavoz nesta iniciativa. E o portavoz do Partido Popular nomeou nun caso de... non me acordo, non me lembro ahora da cuestión en sí. Pero, mire, don Emilio, encima non me ouno mal. Non me ouno mal, porque a quen se referiu non era a quen ele había criticado. Non sei se me entende vostede. Don José Luis se referiu, nombrou mal a concelleira que se quería referir. Que si... Pero ele dicía que había criticado a unha concelleira que non era verdad, que era outra. Por tanto, hasta neso se equivocan, para que vexa que escoitamos. Sí, escoítese ben, verá. Escoítese ben. Bueno, 30 segundos, porque isto non é nada grave, son historias, non hai que chamarse aquí... Digo que non entendín a relación entre a miña petición de dimisión da concelleira no seu momento perfectamente argumentada co intento do Partido Popular de facerse coa Diputación por un acto de carroñerismo político. Non entendín a relación, simplemente iso. Agora xa sabemos que, bueno, os concellos no Concello de Lugo xa non son do género tonto en Lugo. Gracias, señor Vázquez. Rematada o debate, vamos a votar a iniciativa do Grupo do BNG en relación con o arranxo das instalacións da feira, que como ven os concelleiros do Grupo Popular, en este caso, estánlle pedindo ao Concello, non lle piden á Xunta e non votamos en contra. Estánlle pedindo ao Concello, non lle piden á Xunta e non votamos en contra. Teña usted en conta eso, para ver quen realmente é responsable e quen, bueno, fai populismo. Votamos a iniciativa do Grupo do BNG. Votos a favor? 6 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 9 abstencións. Queda aprobada a proposta do BNG. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Esperta Monforte do Grupo Mixto para instar ao equipo de goberno a instalación de pistas de voleibol permanentes. Dictamen da Comisión, por favor.
Dictamen é favorable á proposta, cun voto a favor do concelleiro de Esperta Monforte e Grupo Mixto e 9 abstencións. Do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro e concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se somete a decisión plena. Pues moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Germán. Si, Esperta Monforte está comprometido co deporte e con todas as prácticas deportivas, sendo moitas as iniciativas e opcións pedidas a este equipo de goberno que por distinto motivo foron rechazadas. Seguiremos insistindo pleno de orzamentos tras pleno de orzamento en que as subvencións teñen que pasar de ser nominativas, todos sabemos cales son as nefastas consecuencias, a ser por concurrencia competitiva, algo que ano a ano é mencionado no informe de intervención. Este interés polo deporte, polos deportistas, fainos volver a presentar unha moción para que por parte do Concello se valore a posibilidade de instalar no abandonado Campo das Lamas unhas pistas ao aire libre de voleibol. Xa comentada a ubicación e analizado os costes en preparación de terreos, redes, áreas e outros, estaríamos falando aproximadamente de uns 9.000 euros. Por todo anteriormente exposto, propoñemos instar o equipo de goberno a instalar unhas pistas de voleibol nos terrenos municipais que temos no Campo das Lamas. O certo é que xa trouxemos esta iniciativa en varias ocasións, xa se nos negou, pero claro, cal é a nosa sorpresa que ahora vemos que na zona do Campo das Lamas pois hai softball e hai algún clube ciclista que está traballando ali. Nós non sabemos se isto é por conta e riesgo dos rapaces que xogan o softball ou o tema da bicicleta, ou se este equipo de goberno é o que lle deu a posibilidade de arranxar iso, ou se lle están arranxando iso, ou se isto é por medio do técnico de deportes, e nós estamos traendo isto como unha moción e tiñamos que falalo primeiro co técnico de deportes, ou se tiñamos que falar primeiro co concelleiro de deportes o que corresponde. Nós trouxemos en varias ocasións este tema como unha reivindicación que ben é certo que cabería na praia, na posible praia fluvial que se monte con 14.000 metros de area, e tamén cabería no mercado gandeiro porque estamos falando de unhas instalacións relativamente pequenas. A nós gustaríanos que nos votasen favorablemente e que se instalasen esas pistas de voleibol. Mais nada, gracias. Moitas gracias, don Germán. Señor Baces. Sí, vamos a ver, nos no seu momento, cando trouxeron anteriormente esta moción, votamos favorablemente. Faríamoslo outra vez, pero que vexo que no terreno municipal das Lamas xa sabe que se estaba utilizando para outra cousa. Entón, vostede dinos a nós que lle pedimos que traendo mocións para pedirle a Xunta se nos van a aprobar, igual ten que cambiar de estrategia e non traer mocións que sabe que lle van a rexeitar seguro, porque xa é imposible se están utilizando as instalacións. De todos modos, se o encontrasen outra ubicación posible para estas pistas de voleibol, creemos que sería unha proposta interesante, porque entendemos que ampliar e diversificar a oferta deportiva municipal sería moi positiva. Pero, eso, simplemente dicirlle que se trae mocións que xa sabe que lle van a rexeitar, non sei, pídalle a Xunta. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Baces. Doña María Luisa. Hola, buenas noches. Muchas gracias. Vamos a ver. Hablamos de pistas de voleibol. Yo entiendo que nos estamos refiriendo a voleibol playa, ¿no? A esa modalidad. Entonces, yo creo que es una disciplina deportiva en crecimiento. Nosotros vamos a apoyar esta moción porque además es un deporte que es accesible para todo el mundo, es una actividad al aire libre y en estos momentos tampoco disponemos de ninguna instalación específica. Viendo y basándonos en el cuadrado, que es un éxito rotundo en el mes de agosto. El vóley playa no solo representa una acción deportiva más, sino una herramienta eficaz para promover hábitos de vida saludable, dinamizar el espacio público y mejorar la calidad de vida de los vecinos y vecinas de Monforte practicando actividades al aire libre. Además, pensamos que no se trata de una gran inversión, es una inversión moderada después de todas las inversiones que se están haciendo en este ayuntamiento. 2 pistas en el lugar, no tiene por qué ser en Las Lamas, ustedes
son los que gobiernan y pueden buscar otro sitio mejor y más oportuno, requiere una inversión 50 veces inferior a la fuente, que realmente no nos va a aportar nada. Desde nuestro partido nos preguntamos por qué todavía no se ha hecho, ya que Monforte es uno de los deportes que se practica en todas las edades. Además, como a usted le gusta poner de ejemplo otros ayuntamientos, hay otros municipios que no tienen puerto de mar ni playa. En Monforte no hay playa, pero sí podemos tener vóley playa, si usted tiene a bien hacer unas pistas. Y ya que estamos en un momento que estamos trabajando para los monfortinos y que somos capaces de posicionarnos y llegar a un acuerdo, desde nuestro partido vamos a apoyar su moción, la moción de experta. Muchas gracias, señor Torres. Turno para el Grupo Socialista. Muchas gracias, señor alcalde. Don Germán, yo hace usted perdón que diga, en su exposición una serie de reflexiones sobre cuestiones que yo imagino que serán preguntas retóricas, no tendré que contestarlas yo, porque en todo caso ni soy yo competente para eso, ni tampoco es el cauce para plantear preguntas en una moción. Lo mezcla todo de una manera que yo no acierto a hilvanarlo. Como la propia moción que presenta tiene una desconexión de congruencia, empieza hablando usted en su exposición inicial andadura sobre su intención en los presupuestos con las subvenciones nominativas. Y luego, en absoluta desconexión expositiva, vuelve usted subsiguientemente a recitar lo que es el objeto de la moción, al parecer, que es la construcción de unas instalaciones deportivas. En fin, al final sabemos, después de tanta mistura de tocino con velocidad, a dónde va. De todas formas, tengo que decirle que lo solicita con bastante desacierto. Y me explico. En primer lugar, porque en relación con el campo de las Lamas, debe saber que este equipo de gobierno llevó a cabo varios arreglos que lamentablemente sí que se tiene producido un acto de vandalismo, pero eso no significa que esté abandonado y mucho menos. Actualmente, para su información, el campo de fútbol de las Lamas está cedido su uso a una asociación deportiva, que por cierto lo están usando correctamente, por lo tanto, de abandono nada. Creo que es el primer error en el que incurre al solicitar las instalaciones deportivas en esa ubicación. En segundo lugar, por lo que respecta a la práctica del deporte del voleibol, el Concello de Monforte, creemos sinceramente que es el que más ha colaborado en la práctica de este deporte, tanto a nivel institucional como de ayudas económicas. Y en tercer lugar, recordarle que, para una propuesta de este tipo, hacer instalaciones permanentes de arena para el voleibol puede ser interesante, igual que puede serlo para otros muchos deportes. Pero lo que sin duda, en lo que usted no acierta tampoco, es que nos diga que se puede hacer con 9.000 euros. 9.000 euros creo que es otro error. Por llamar de alguna manera, vamos a ver el uso que se le hace de este error, por llamar de alguna manera, yo creo que debe usted actualizar esos precios, porque además de eso, no solo serían necesarias las pistas, sino que serían innecesarias otras instalaciones anexas para poder practicarse el deporte dentro de lo que se entiende el deporte, pues facilitarlo de una manera mínimamente digna, ¿no? Que estén en cuenta el campo de las Lamas, se encuentra a una distancia importante de la zona urbana y harían falta vestuarios, baños, iluminación, etcétera, entre muchas otras. Allá quedan los 9.000 euros. Si la finalidad de la propuesta es decir que no queremos gastar 9.000 euros en el voleibol, creo que yerra por completo. Es por lo que vamos a votar en contra de su moción. Eso es todo. He concluido. Pues muchas gracias, señor Torres. Segundo turno, Germán. Sí, tendré que preguntar, pero creo que as instalacións anexas a día de hoxe no fútbol non se están facendo. Experta Monforte trouxo isto fai 2 ou 3 anos, xa o trouxemos, estábamos falando de 6 ou 9.000 euros, non vai a ser máis, porque efectivamente nós nin siquiera falábamos de acondicionar esas instalacións anexas das que vostede nos fala. O que sí que non entendemos é, en este caso, porque se denegou a posibilidade de unhas pistas ao aire libre, e sí que se lle deu, valía a isto outro, porque tamén creo que hai un clube ciclista. Caberían moi probablemente todos, porque non é béisbol que softball, e non ocupa o mismo, e aí estamos falando de uns 7.000 metros, se non me equivoco, hai aproximadamente uns 7.000 metros.
pero efectivamente, se vostedes non o teñen a ben, pois nada máis. Única e exclusivamente se pedía porque isto, habendo unhas instalacións que nin siquiera estaban falando de instalacións anexas, nin para irse a duchar aí, nin moito menos, sino para que houbera pois un punto de encontro de xente, bueno, pois, se non pode ser, pois nada máis. É referente ao tema da moción, pois, se a vostede lle parece que non ten coherencia, pois nada, que lle vamos a facer? Moitas gracias, don Germán. Señor Blaces. Sí, simplemente reiterar que nos vimos a votar a favor da proposta, porque, bueno, entendemos que é unha proposta razoable, asumible, por suposto, económicamente, e creemos que si realmente collerían esas dúas pistas de voleibol, podría facerse, se xa hai un club ciclista naquela zona, se hai un equipo de softball, pois podese facer un pequeno sitio onde se reúne a xente para facer deporte. Ademais, hai ali uns vestiarios que se poderían aproveitar. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Blaces. Doña María Ilusa. Yo pienso lo mismo que mis compañeros, que es una inversión que realmente sí que se puede abordar, que no es un deporte que tenga un coste exagerado, y además sería una manera de promover actividades para la gente joven, y me gustaría que tuviesen en cuenta, además, que el vóley playa es una actividad que no solo juegan la gente joven, hay mucha gente que incluso hay partidos a nivel familiar, con lo cual hace una unión entre la familia, que puedan practicar actividades conjuntas. Yo, después de ver las inversiones que hace este concello, de las multas que a veces se pagan, pues esta inversión me parece pequeña para darle una actividad a nuestros jóvenes monfortinos y sus familiares. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Sí, muchas gracias, señor alcalde. A ver, Marisa, primero que no estamos reduciendo el debate, al menos nosotros, a una cuestión de costes, sino de oportunidad, de lo que se plantea. Pero en cualquier caso, sobre el coste, de Marisa, claro que no tiene un coste exagerado, ningún deporte lo tiene. El fútbol, si tenemos que jugar a fútbol, es regalar un tío una pelota, y 11 para un lado, 11 para otro, pues no tiene coste. Pero si hablamos de iluminación, de vestuarios, de todos los servicios que lleve para que se pueda ejercer dignamente y por todo el mundo, es distinto, sí que tiene coste. Ningún deporte lo tiene o lo tiene, según. Evidentemente, el golf también es muy barato. Con una bola, un palito, un agujerito, ya jugamos todos, pero un campo de golf tiene un mantenimiento diferente. Con respecto a lo que dice don Germán, pues mire, volvemos a lo mismo sobre el tema del coste, ¿no? El valor de las obras no es una cuestión de opinión, ni un punto de vista, ni se trata de que tenga mayor credibilidad el suyo que el mío, si son 9 y 18. De lo que se trata es dar un poquito de rigor a las cosas y cuando se plantea algo, no hablar de dinero sino a la ligera. Se puede acompañar bien de un presupuesto, de un proyecto, de lo que usted quiera, algo que vaya más allá de nuestras siempre humildes opiniones, la suya y la mía. Nada más, eso es todo. Moitas gracias. Turno de peche. Nós que seguimos as obras que se fan en Monforte de Lemos, non hai ningún arranxo das instalacións das lamas. Os que van ali ao softball, o que están facendo, ademais, repito, non sei se yo arreglaron dende a Concellería de Deportes ou de Deportes, o que están facendo é medio facelo pola súa conta. As instalacións de vestuarios e todo eso non están. E nós nin siquiera facíamos esa mención para que vostedes non puderan decir que se lle vai de precio. Estamos falando de un coste casi ridículo, pero claro, é moito máis caro que o mellor ese campo de softball que fixeron o mellor eles por os seus medios. Non sei se en este caso participou ou non o equipo de goberno, pero máis nada. Moitas gracias, don Germán. Dúas cosillas ou tres nada máis, Doña María Luisa, parece que cando non ten que intervir, parece unha persona, cando intervén, parece outra, ten unha historia enquina. Intervén cunha maneira, usted prepara, pois nos controla, claro. Mire, o vólei playa, se pode poñer os ollos que queira, o vólei playa empezou en Monforte sendo o concejal de Deportes no Cuadrado. E se non,
e se non escoite, que vostede non ten a palabra escoiteira, non dixen nada, pregúntelle vostede ao que foi presidente daquele momento da Pinguela, o señor Mareque. Pregúntelle ao señor Mareque, a ver se o señor Mareque non vai xunto de mí, para facer no cuadrado vólei playa ao aire libre. E pregúntelle aos dous traballadores de obras que había na Brigada de Obras naquele momento que estaban, a ver se eles colocaban os tableiros para allanar a área dentro deses tableiros, porque non se utilizaba todo o cuadrado, se utilizaba unha parte do cuadrado. Pois iso empezou daquelas. Que vai contar a min usted do vólei playa? Que non vai contar. Pero bueno, en fin, deixamos a cousa así. Mira, nós colaboramos todos os anos, todos os anos colaboramos, todos. E aquí falaba que denegáramos a alguén, non sei quen. Oiga, non regamos ninguna solicitud sobre as pistas do vólei playa, ninguna. Ninguna. Outra cousa é que usted diga aquí o que queira, pero aquí, por registro, un escrito solicitando facer eso, non o hubo. Por tanto, non hai denegación. Onde está a denegación? As denegacións fanse por escrito. Non se fan porque alguén comentou unha cosa e a ver se la hacen. Pois non, eso non funciona así. A administración non é así. A administración funciona como ten que funcionar. Por registro se mete unha solicitud e se contesta por mesma vía. Así que non vende usted con contos de que se denegaron. Mire, eu digolle que a medio prazo é posible que haya instalacións para este deporte, incluso para alguna máis, xa yo digo, incluso para alguna máis. Pero hai momentos e hai tempos. E ahora mesmo aquelas instalacións están cedidas a dous clubes, a un club ciclista e a un club de softball. E se comprometeron eles a arranxar os terreos, a adecuar os terreos, comprometeronse eles. E, efectivamente, están facendo eles. Non podo dicir o que está facendo o Concello, porque non é verdad. Están facendo eles, porque se comprometeron que a cambio de cederllelo, pois, de xeito gratuito, eles acondicionaban, que llevaría perfectamente como estaba. Perfecto. E ya, para notar, doña Luisa, dixo usted unha cousa que a mí me gustaría que despois, fora de pleno, que aquí non toca, pero é un pouco retórico, que ten que ver as multas co voleibol. Porque vostede falou do voleibol e das multas. Co que pagamos de multas, pois a par que ven, verá que non paga multa ninguna. A par que ven, e non paga ninguna multa. Así que, se alguén paga unha multa, é porque non cumpre as normas. Así de claro. E vostede ligou unha cousa ca outra. Por iso lle digo, que lle prepararon mal, ou vostede aí, bueno, en fin. Bueno, vamos a votar esta iniciativa Desperta Monforte en relación con as instalacións de pistas de voleibol permanentes en algún lugar, pero neste caso falaba da Pinguela, das Lamas. Votos a favor? 6 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 9. Tamén unha moción Desperta Monforte Grupo Mixto para remunicipalizar o servizo de abastecemento e saneamento de auga. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro Desperta Monforte Grupo Mixto e do concelleiro do Grupo Municipal do Benegán e 8 abstencións. Do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro e a concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e que se someta a decisión plenaria. Pues moitas gracias, señor secretario. Don Germán, ten a palabra. Todos os partidos políticos temos o informe remitido dende o Goberno Municipal dende o 20 de decembre do 23 que fai referencia ás necesidades, prioridades e puntos débiles da nosa rede de abastecemento. É de todos coñecido que o concesionario otorgado a Aqualia o 7 de xuño de 2001 por un período de 25 anos vence o vindeiro xuño novo, vai vencer en marzo do 27. Desperta Monforte ten claro que imos tarde para unha posible remunicipalización dun servicio fundamental para a nosa cidade. Levamos moitos anos sufrindo un servizo moi mellorable. Agora, a menos de 10 meses do vencemento do contrato, sabemos polos medios de comunicación que unha empresa madrileña será encargada de marcar as pautas do novo contrato. Gustaríanos saber quen lle recomendou dita empresa ao noso Concello e cal é o seu nome.
Dende Esperta Monforte, e como xa dixemos fai 6 meses, cando aínda quedaba un ano para ese vencemento, volvemos a traer a posibilidade da remunicipalización do servicio. Por todo anteriormente exposto, pedimos a remunicipalización do servizo de abastecemento de auga e saneamento e, de acordo co informe no que se plasman as necesidades reales da rede de abastecemento, implementar xa as medidas máis urgentes necesarias para executalo, tendo en conta que, segundo vostede informou, existe unha cuantía de 10 millóns de euros concedido polo Concello de Ministros para tal fin. É certo que esta moción veu 3 ou 4 veces. Unha das veces pasou o corte da comisión informativa, que eu non entendo, e despois dixémonos aquí que non há lugar porque facíamos 2 preguntas que tivemos que modificar. Cal é o nombre da empresa contratada polo Concello para facer as bases do concurso do novo contrato da auga e quen lle recomendou dita empresa ao noso Concello. O certo é que iso vai na exposición de motivos e sí que nos gustaría sabelo porque, efectivamente, é un contrato a 25 anos, é un contrato moi jugoso, hai un montón de empresas seguramente que interesadas, xa se sabe o que fan as empresas, xa se saben os lobbies, xa se sabe todo, entón a nos gustaríanos, porque estarán con nós que un problema que tuvemos en Monforte durante estes 25 anos, que, por certo, hoxe, pois a Qualia mesmo volve a facer que volvamos a falar outra vez e volva a haber informes de intervención referente ao que piden, ao que deixan de pedir, e que se estamos en plazo ou non estamos en plazo. Todo o mundo sabe que isto é un servicio absolutamente importante. É certo, como dixo vostede, que no 2001 había 400 millóns de pesetas, das antiguas pesetas, que son 2.700.000 euros, que supostamente iban a ir para arranxos das tubaxes, etc., etc., e iso non chegou a tal fin, porque despois houve que metelos no xulgado e polo narigón pois fixeron ese gasto de 1.700.000, 200.000 e agora vamos a ver o que pasa. Entonces, nós non deixamos de poñer en riba da mesa todos estes temas. Podíamos falar aquí das empresas que vostede estará comigo que teñen un beneficio industrial como mínimo de un 6%, eso se podría arranxar. É certo que é unha cuestión técnica e difícil porque efectivamente a remunicipalización da auga pois ten moitos pros e contras, pero bueno, vese Verín dende 2024, Ames que ten unha empresa pública de auga, Teo que optou por unha fórmula mixta, podíamos falar de Pontevedra. É certo que tamén hai moitísimos municipios, vostede cando non sei se cando chegou a política, pero se cando chegou aquí, pois xa estaba isto remunicipalizado. Vostede estuvo aquí un montón de anos, porque estuvo un montón de anos, non sei se estaba aquí ou estaba no Parlamento. Durante 12 ou 13 anos, pois o contrato non aparecía, que xa logo a cousa de... Por iso que o lóxico será que agora a próxima vez que cando se firme ese contrato, pois que se fagan 10 ou 12 copias para que non se perda, pois se se perde unha, que non se perda o resto. E despois tamén hai que recoñecer que hai temas como pode ser o caso de Carballiño, que intentou unha remunicipalización do servicio, pero que por cuestión técnicas e económicas ao final decidiu mantelo en xestión privada. Monforte o mismo. Ano 2001, non vamos a falar aquí da cantidad de problemas de abastecemento e saneamento, porque outro problema grave que temos, ademais do saneamento e do abastecemento e o saneamento, é a cantidade de cartos que levamos pagados en multas, pois tamén, se quere, antes de marcharse no 27, fáganos un resumen dos últimos 12 anos do que levamos pagado, xa verá como é un carro de cartos. O millor xa iso que vai facer por 8 millóns de euros ali abaixo a Confederación Hidrográfica xa o temos medio pagado. Entonces, nós, falando de todos estes temas, pois queríamos poñer en riba da mesa todas estas cousas. Gustaríanos que neste caso o alcalde nos explicase, porque creemos que temos todo o dereito de que sexa así. A nós gustaríanos, ademais, que nos deran iso, porque, como ben dixo en varias ocasións, se nós podemos facer aportacións ao mesmo e se nós podemos aportar e que non pasen todos estes problemas que levamos sufrindo durante os últimos 25 anos, pois a nós gustaríanos que tuveran a ben facelo. É certo que vostedes o comen e vostedes o guisan, non contan en absoluto ca oposición, pero en este caso teñen que pensar que o ano, bueno, isto vais a aprobar en marzo, con sorte se se aproba, en maio,
pois vai haber eleccións o 23, me parece que dixo o 23 de maio do 2027, e ao millor pois xa non son vostedes da partida, entonces isto creemos que debería ser algo que deberíamos facer por e para todos os monfortinos, non que o fagan vostedes único exclusivamente como fan absolutamente todo no Concello. Mais nada. Moi ben, pois nada, pondremos unha línea desa de meta a ver quen chega á partida. Don Emilio. Gracias, moi brevemente. Perdón. Moi brevemente, porque desto xa temos falado a menudo. Nós somos partidarios, sendo conocedores da complexidade que ten remunicipalizar o servicio de abastecemento de auga e saneamento, e é complexo, pero pódese facer, porque, por lo menos, hasta onde eu sei, están aí 3 concellos, algún de maior entidade que a nós, outro similar e outro máis pequeno, que ahora mesmo están estudiando a posibilidade de municipalizar o servicio da auga. Pódese facer, e é complexo, e o espírito da moción nos parece nos xa temos tamén defendido aquí máis veces, temos incluso en algún outro mandato traído dentro do BNG, vamos a votar a favor disto. E no punto 2, que eu non, para min podese votar así como está en conxunto, podía ser, pois, non ten nada que ver o punto 1 co 2, xa que ainda que non se remunicipalice a auga, o punto número 2 non vai ligado a esa remunicipalización, en definitiva. Creemos que hai que mellorar o servizo de abastecemento de auga dunha forma importante. Creo lembrar ahora mismo que en Monforte non queda ninguna parroquia sin servicio de auga, mas o creo lembrar, porque había Guntín que tiña un servicio instalado, pero faltaba por... quedan 3. Guntín, Rozavales e algunha máis. Iso é o principal, levar as parroquias, o rural, o servicio de abastecemento de auga. Despois, e creemos que esas son medidas máis urgentes e necesarias. E despois de que teñamos todos auga corrente da villa, de xeito municipal, pois ir incrementando o resto das infraestructuras, o tema do polígono industrial que xa se falou aquí no último pleno, xa falo de abastecemento de auga, porque aquí parece que nos esquecemos do saneamento. O Concello, este equipo de goberno, dende que leva aquí xa vai para 11 anos, contanse ben os metros de abastecemento, contanse ben os metros de saneamento no entorno rural que se fixeron. Si se melloraron no casco urbano e demais, pero no entorno rural, corríxame se me equivoco, pero é un cero patatero. Creo que non se fixo ni un só metro, o mío estou confundido, pode ser. En definitiva, creemos que eso o principal que hai que facer, dar os servizos para que despois, hoxe non veo retirouse a moción do Partido Popular no tema do entorno rural, e iso é importantísimo e é o fundamental para revitalizar ou, polo menos, poñer as ferramentas. Despois, que a xente queira vivir no entorno rural ou non, eso xa depende deles, pero polo menos que teñan os servizos, vías en bon estado, limpias e, sobre todo, os servicios básicos, que é luz, auga e saneamento. Non vamos a votar a favor da iniciativa porque creemos que se pode remunicipalizar sendo complejo e tamén digo aquí, que vostede fala aquí do informe que está pendiente de coñecerse ou de elaborarse, non sabemos ben. Nese informe, se é un informe feito dun xeito honesto, tamén o mellor tiña que aparecer a figura da posibilidade de municipalizar o servizo. Vamos a votar a favor. Gracias. Gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias. Antes de entrar na materia, quero aclarar unha cousa, porque, se me permite, lle escoitei decir que a concelleira Luisa poñer en dúbida se ela preparara a súa intervención. Non, xa sei que pode ser un chascarrillo, pero non a primeira vez que o fai. Quero deixar claro que estou moi orgullosa que os meus concelleiros preparan eles as súas intervencións.
Así que ese tipo de comentarios mellor non os aforramos porque parece que o que queremos é ningunear o concelleiro. Non estou a favor deso porque neste caso equivócase. E ben, entrando na iniciativa, que sei que hai que centrarse na iniciativa, señor Germán, vamos a pedir a votación por puntos e voulle explicar... Señor Germán. Sí, non sei si... Perdón, que vamos a pedir a votación por puntos e voulle explicar por qué. Nos parecen dúas cousas moi distintas. Teñen que ver, por suposto, pero xuntar as necesidades que hai de arranxar o abastecemento con exixir a remunicipalización, pois non estamos de acordo. E agora vamos a explicar ben este tema. Primeiro, o tema da remunicipalización, como vostedes dicen, a xestión directa do Concello deste servicio, agora, nestes momentos, pois é un debate estéril, porque este equipo de goberno xa decidiu no pleno do mes de xaneiro que va a seguir sendo unha xestión externa cando encargan a unha empresa a elaboración da documentación previa para a licitación dese servicio de ciclo integral da auga. Por lo tanto, propoñen vostedes tarde este debate. Pero, bueno, sí que queremos decir que realmente é unha mágoa que o Concello non valorase eso anteriormente, máis despois do mal que saliu esta empresa cesionaria, non? Que tantas críticas levou ao longo dos anos. Antes de estar esta formación do Grupo Popular, pois xa previamente houve moitos debates da xestión da Aqualia e, polo tanto, igual sí que houvese sido adecuado facer un estudio en condiciones técnico para ver si podería ser convinte esa xestión directa. Non é sinxelo, pero o mellor, visto como saliu a empresa privada neste caso para a xestión do ciclo da auga, o mellor, facendo un estudio riguroso, podería ser que era beneficioso. Por qué? Porque ese rendemento, ese beneficio que deixa de ter as empresas privadas cando xestionan un servicio, debería redundar ao Concello, non? Pero non sempre é así, porque tamén entendemos que o que é a xestión da auga é moi dificultoso, require certa envergadura de materiales e de máis cousas para a súa xestión eficaz e o mellor o Concello carece desos medios, por eso suele externalizarse este servicio. Por lo tanto, vamos a absternos dese primeiro punto, gustaríanos absternos, porque creemos que para poder votar a favor ou non nunha xestión directa da xestión da auga se necesitaría primeiro pedirlle ao Concello que fixera os estudios necesarios para valorar si esa remunicipalización, como dicen vostedes, esa xestión directa do ciclo da auga sería oportuna ou adecuada. E, además, creo que estamos de forma totalmente extemporánea porque o Concello ten decidido xa seguir coa esa xestión externa do ciclo da auga. En canto á mellora da rede de abastecemento, pois mire, que curioso, nos trae aquí un segundo punto que sí que lle votaríamos a favor, que precisamente fala dun anuncio que fixo este equipo de goberno dunha inversión de 10 millóns de euros en decembro de 2024, se non recordo mal, para o Concello de Monforte. E vimos escoitar o alcalde neste pleno decir que a Xunta non é seria e decir que a Xunta engana os cidadáns. Por exemplo, falando do Porto Seco ou da autovía, por exemplo. E vostedes cantos convenios que prometeron ao longo deste mandato teñen sin executar nin o primeiro euro, señor alcalde. Xa o falamos aquí moitas veces en plenos. O famoso convenio co Ministerio de Transportes para acabar esa ronda urbana tan necesaria. O convenio coa Confederación Hidrográfica para facer esas sendas pionís ao lado dos regatos, os que tanto presumiu, está totalmente paralizado. Esos 10 millóns de euros que prometeu fai un ano e medio, todo contento e ufano nunha rolda de prensa. Eso non é enganar os cidadáns, señor alcalde. Eso tamén é enganar os cidadáns, claramente. Entonces, é de traca a veces o que se escoita neste pleno, o que se escoita na radio, porque tamén decía na radio que non temos nin idea de obra pública. Por que? Porque lle reprochamos que estamos cansos, que non vostedes solo, o Partido Socialista gobernando en Madrid, porque aí se ve a mediocridade que hai no Partido Socialista neste país,
este todo o tempo, señora Gloria, a realidade. Que fixeron agora cos pasos a nivel? Que foi unha vergoña. Primeiro, lle contestan os senadores do Partido Popular, dicindo que as obras van en vento e popa, que van a bo ritmo, palabras textuais. Cando levan meses paradas, agora veñen a decir, a recoñecer a realidade, que van a seguir paradas outros 6 meses máis porque teñen que volver a modificar o proxecto, que vai costar entre un 15 e un 20% máis seguramente. Sempre están aí a ras do límite que lle permite a legislación contractual. E isto é unha vergoña, francamente, porque, mire, de obra pública, non sei se vostede sabe máis que a min ou non, vostede o que é máis maior que a min e ten máis experiencia de goberno porque ha gobernado. Esa é a diferencia que temos vostede e eu. Pero mellor eu sei máis porque eu teño unha dedicación profesional previa que vostede mellor non tivo. Entón, a ver se nos controlamos un pouco cando intentamos desprestixar o rival desa maneira. E creo que, por eso, vamos a votar o segundo punto, porque eso sí é unha vergoña. Decir, fai un ano e medio que van vir 10 millóns para abastecemento, e de momento non vimos nin o primeiro o euro. Por eso lle pedíamos, señor Germán, se podemos votar por puntos. Nada máis, moitas gracias. Depois lle explicaré alguna cousa. Usted sí que é unha desvergonzada. Xa yo digo así de entrada. Unha desvergonzada. Señor Torres, temos que dar a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Yo eso, doña Katia, perdóneme que le diga, yo eso de controlarnos un poco al abordar el debate se lo debe aplicar usted, porque ha aprovechado la moción aquí del señor Desperta para echarnos un mitin que parece que nos iba a gusto sin hacerlo. No sé si es que ahora sí que es posible que le den instrucciones desde fuera. Oye, que se te ve poco, repasa todos estos temas. ¿Qué tiene que ver todo lo que ha contado usted aquí con la propuesta de este señor? Yo no sé cómo le parecerá. A mí me parece que usted lo de sujetarse al punto en orden del día se lo pasa por donde le parece, porque no sé a qué ha venido este mitin. En cualquier caso, le aconsejo que se junte con sus amigos, que hagan algo en el Facebook, cuenten lo que les apetezca y diviértanse, pero este tiempo es de los ciudadanos, no suyo, ¿entiende? Le digo lo mismo a don Germán, usted puede repetir las mociones las veces que le dé la gana. Yo le aseguro que valoro tanto mi tiempo como el suyo, como el de cualquiera, pero entiendo que el tiempo que estamos gastando aquí es de los ciudadanos. Y usted esta moción ya la ha traído, no sé si a debatir en no sé cuántas ocasiones. Otras se la ha retirado y otras la hemos debatido. Mire si hacia julio del año pasado, a ver si fue o no fue, lo de la remunicipalización. En cualquier caso, nos remitimos a ese momento. Con respecto a doña Katia, pues, ¿qué le voy a decir? No solo es nuestro tiempo, doña Katia, no solo hay que ceñirse al punto, es el tiempo de los ciudadanos, el que estamos gastando aquí. Por lo tanto, los mítines, déjelo usted para sus acólitos y su grupo político y la gente con la que simpatiza. Nosotros no tenemos que escuchar este desbarre aquí suyo que no tiene nada que ver con lo que es el objeto de este debate. Eso debería también tenerlo en cuenta. Ya que tanto sea el policía y se ofende, no sé qué dijo sobre lo de la preparación, una alusión sobre la preparación del pleno. Si es algo que he dicho yo, que no lo recuerdo, le pido disculpas. Yo intento tratar a todo el mundo con el mismo respeto con el que exijo o me gustaría que me tratasen a mí. Mira, el gobierno municipal ya explicó que va a sacar a concurso este año la contratación del servicio de abastecimiento y saneamiento de Monforte, y como somos de palabra lo vamos a hacer. Así que para que lo tenga respuesta completa, insisto, don Germán, le remitimos al acta que recoge lo debatido sobre este tema en el pleno de julio de 2025, creo recordar, y bueno, que es la misma que le habríamos dado en los 3 plenos anteriores en que la retiró, si lo hubiera presentado. Con respecto al voto, está claro que vamos a votar en contra, después de lo dicho, y espero no tener que abordar una segunda intervención porque entiendo que esto está agotado. Luego, después ya, valoraciones aerosolares y periféricas y mítines de doña Katia, pues si existe lo mismo, pues tendremos que contestar, obviamente, porque no venimos aquí a escuchar los panfletos de nadie, venimos a abordar temas que son de interés de la ciudadanía en el tiempo de la ciudadanía. Eso es todo, nada más. Pues muchas gracias, señor Torres. Don Germán, segundo turno. Sí, bueno, por contestarlle un pouco a todos, bueno, en canto ao tema do BNG, é certo que nos falamos aquí dos vertidos, efectivamente o informe non traía nada da remunicipalización porque estamos seguros que é de parte. Non vamos a votar por puntos porque as mocións non as fai Germán Vázquez, son mocións que se fan no GAO e veñen así, a min presentan, mas é o único que veño a facer aquí a lelas con mellor ou menor atino. Entonces, efectivamente, sí que se podería traer, ou ben vostedes, ou nós, ou todos xuntos, ou como sexa, esa posibilidade certa de que se traballe
porque pode ser que cheguen os 10 millóns de euros que nos prometeron en diciembre do 24 e pode ser que non cheguen. E nós levamos desde xaneiro do 25, por moito que lle moleste, en este caso son o voceiro ou a ele ou a todo o grupo do PSOE, non ha escrito, e a todos, falando da posibilidade de que esos 10 millóns de euros non cheguen. Por calquer cousa, pois porque haxa eleccións, ou porque non poden vir aos cuartos, ou porque non haxa presupostos, ou o que sexa. Nós o único que decíamos era que se colleran cuadrículas, que saliu moi ben na Rúa Corredoira, que somos unhos... Estamos encantados, eu cada vez que me sale a conversación son o primeiro que dice como non pode ser de outro xeito, se valiu 210.000 euros, podíamos ir collendo cuadrículas, e que a cantidad de cartos que levan non gastados, porque, bueno, a ponte, ao mellor non se fai, a playa tampouco, esas cousas, pero a cuadrícula, ano a ano, vostedes en 12 anos, facendo un par de cuadrículas que, joder, gastan 1 millón de euros o ano en asfaltar e reasfaltar, que en breve o propio peso do asfalto vai romper as tuberías. É que é unha exageración. É que non pode ser. E nós temos que vir aquí e escoitarlle todas estas cousas. Bueno, e despois, o que dice vostede de que nós trouxemos fai un ano isto porque viña no noso programa. Vostedes defenden programa. Joder, temos un bus rural que é de tolos que estamos gastando 6.500 euros o mes con un conductor, bueno, hasta lle dá vergonza contestar as preguntas ao señor alcalde, e nós estamos aquí aguantando o chaparrón, e nós poderemos ter a remunicipalización, porque como mínimo sí que é certo que hai que estar técnicamente preparado para persoal cualificado, pero se somos quen de facer unha playa de 20.000 metros, e se somos quen de querer facer unha ponte de 14 metros de ancho, se queremos pilotar e se queremos non sei que, pois o mellor tamén poderíamos facer unha remunicipalización. Entonces, non está de máis que nós fai un ano e pico o trouxéramos, porque é verdade que a vostedes non se lle pasou nin polo amén en ningún momento. E nós o único que queríamos poñer en riba da mesa era eso, e que, por favor, nos contesten cal é o nome da empresa contratada polo Concello para facer as bases do concurso e quen lle recomendou, porque de verdade que estamos interesados. E agora cada vez máis. Estamos no pleno e nos gustaríanos que nos lo contestaran. Se o teñen a ben, e se non... Don Germán, se presenta usted como pregunta, sí, pero usted nunha moción non pode facer preguntas. Nada, que de verdad danlle moitas voltas, pero non vai colar. Don Emilio, segundo turno. Non vou gastar moito tempo, porque vamos moi ben, porque votamos a favor, argumentamos o voto e é o que se trata. Gracias. Moitas gracias. Doña Cati. Moitas gracias. Señor Torres, o que lle entendín, algo de mitin o que fai tamén o seu alcalde fora de tempo, sen limitación. Eu polo menos o fago con tempo limitado mirando o reloxo, teño esa capacidade. Pero mire, non é mitin, é que eu represento os cidadáns. Claro que isto é tempo dos cidadáns. É que non sei se vostedes se dá conta que todos representamos os cidadáns, que non todo Monforte lle votou a vostedes. Estou cansada de dicilo nos plenos. A vostedes lle votou unha terceira parte da poboación, porque foi a votar un 60% da poboación e dese 60 votou a mitade, o suficiente para ter 10 concelleiros, pero o resto votounos a nós. Entonces, a veces somos amables, porque nos o Partido Popular temos a caracterización de ser bastante amables, pero tamén a veces somos contundentes, porque somos oposición, non están solos no pleno da Corporación Municipal, existen máis concelleiros, teñen maioría absoluta, sí, e respetamos que poden facer o que queiran, pero nós temos que decir aquí o que vemos mal. E, francamente, o que dixen non está tan desviado do que ven na moción, porque na moción están pedindo que falen dos 10 millóns de euros dos que falaron vostedes e prometeron nunha rolda de prensa fai un ano e medio. É que estou dicindo que precisamente neste pleno onde o alcalde falou da Xunta, de que a Xunta engana os monfortinos, pois dígame vostede todos os convenios e este que están sin facer, eso que é entonces? O que dixen, nada máis, é unha mágoa que non nos deixe votar por puntos, porque o segundo punto votábamos a favor, pero non podemos votar a favor da remunicipalización do servicio porque non temos claro que sexa adecuado para o Concello. Creemos que precisamente a xestión do ciclo integral da auga é algo moi dificultoso, moi laborioso, que para un Concello ter esa xestión directa non sabemos se terán unha capacidade adecuada. O mellor hai outros servicios que están agora externalizados que igual sí que era máis oportuno que foran directos, pero este en concreto temos moitas dúbidas, por iso lle decíamos que o adecuado houvese sido que o equipo de goberno fixera un estudio previo para ver se sería adecuado esa
esa xestión directa. Por lo tanto, vámonos a abster, porque, bueno, por ese segundo punto, e porque tampouco descartamos que esa xestión directa sexa boa, pero non podemos votala a favor. Pola nosa parte, nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Torres. Segundo turno. Sí, muchas gracias. Si hago así no es por ningún detalle de descortesía, es que me estoy quedando sordo. Tengo un problema de audición que tengo ahora que solucionar urgentemente y a ver qué pasa. O sea que quiero aclararlo, que no parezca que estoy haciendo una tontería. Mire, doña Katy, usted escuche todo lo que dijo en su intervención anterior y dígame de todo eso que tiene que ver en concreto con el punto del orden del día que estamos tratando aquí. Todos esos reproches es un paripé de oposición que usted suelta aquí para no marcharse de despedida sin que parezca que usted pues está muy enfrente del equipo de gobierno. Y nada más, porque son asuntos que no tienen absolutamente nada que ver con lo que es la moción que estamos tratando, en mi siempre humilde opinión. Y claro, si usted le quita protagonismo al señor Germán, entonces, amigo mío, viene el señor Germán y nos da otro repaso por la agricultura. Fíjese usted, hasta no sé qué de las cuadrículas, de las fiestas, de las obras, de la fuente, del puente, y además, usted hasta con vaticinios de futuro. Ahora mismo Fuster le quedaba corta a usted. Usted nos dice aquí cuando el alcalde se despida. Mira, amigo, yo creo que el que está despedido es usted, igual no lo sabe, hablando de despidos. Por todo lo demás, vuelvo a insistir, repita las mociones las veces que quiera y la pertinaz pataleta de repetirlo a ver si así funciona, no va a funcionar. Está debatido, votado y agotado, nada más, no le dé más vueltas. Si considera que doña Katia le quitó protagonismo por este mitin que nos dio, pues ahora, insisto, le queda a usted un turno, llévese la gloria, la pequeña gloria que va a llevar de esto y en realidad ya me dirá qué beneficia lo que es el objeto de la moción y al tiempo que aquí nos trae. Nada más, eso es todo. Muchas gracias, señor Torres. Turno de peche, don Germán. Sí, falando de beneficios, teria que apuntar que os beneficios da remunicipalización do servizo para un maior control público do servicio e posibilidade de influir en cousas tan importantes como as tarifas, os investimentos e no mantemento e nas tan manidas políticas sociais. Algo do que vostedes, como equipo de goberno, presumen todos os novembres, cando tocamos o tema dos presupostos, sempre dicen os presupostos máis sociais da historia de Monforte, xa nos adiantamos e xa os felicitamos porque serán os seus últimos presupostos, que non dubidamos serán nomeadamente os máis sociais da historia da nosa cidade. E, efectivamente, señor Torres, se nós tuvésemos control nas tarifas, control no investimento e control no mantemento, seguramente que nos luciría o pelo de outro xeito, máis nada. Moitas gracias, don Germán. E brevemente, señora Cati, a verdade é que vostede non sei para que está ganando méritos, total, quen premian é a outra persona, daqui da zona, pero bueno, alá vostede. Mire, eu nunca falei dun convenio de 10 millóns. A ver se íbamos falando con propiedade, que xa ves en hora. Eu falei dun acordo co Consello de Ministros e falei da propia nota do Ministerio, que está aí, e que foi a que se deu a conocer. E tamén xa expliquei, aquí o que pasa é que ustedes, claro, escoitan o que queren e o que non queren, non. Ese 10 millóns de euros, por normativa europea, hai que, o que chaman eles, revertilos. É dicir, hai que devolvelos. E o organismo estatal que leva eso cando o goberno PP e cando o goberno PSOE. O organismo estatal, que se chama Aquaes, e máis ese nombre cambiaron de ustedes cando gobernaron, unha parte faina con fondos propios e unha parte faina con crédito. E iso que en principio habría que devolver 10 millóns de euros en 25 anos, convírtense en 17. E eu xa dixen que eu non iba a hipotecar o Concello, con eso non lo vou a hacer. Por moito que haya aprobado o Consello de Ministros, porque eu defendo os intereses de Monforte, por encima do goberno do PSOE neste momento. E, por tanto, ou son capaces de desbloquear eso e facerlo de outra maneira, ou para mí esos 10 millóns se van, porque non vou a convertirlos en 17. Xa yo digo así. A ver se vai entendendo algo deso, que, coño, xa vai sendo hora que entenda algo. Despois, os pasos a nivel. É que, mira, usted sí que ten que ter vergonza, home, que ustedes gobernaron
todo o que quixeron e máis, e non nos fixeron hasta que chegamos nós. Pero que están os documentos aí no ano 18, cando empezamos a facer a gestión, no ano 18, para facer a supresión dos primeiros 2 pasos a nivel. Incluso aportamos o borrador do proxecto. Incluso aportamos eso. E claro, evidentemente, ahora mismo as obras atoparon un atranco que non estaba previsto no proxecto, por os motivos que sean, non estaba previsto no proxecto. E parece que estás arreglando. Que é mellor? Parar 6 meses e facer ben a obra ou facela despois ter que desfacela? Eu creo que eso calquera na Consellería da Xunta, respectiva de urbanismo, ou de obras, eu diría o correcto que hai que facer, E agora, evidentemente, pois se vai a corregir eso, que eran 4 cousas as que había que corregir, e se van a corregir, e en outubro empezarán outra vez a funcionar as obras. Pero será a primeira vez en 150 anos que ten un ferrocarril en que alguén se puxo as mans á obra e consigue suprimir 2 pasos a nivel na casco urbano. Tamén é certo que ainda quedan 4. Pero, como dicía o presidente seu, bueno, de todos, pero que era o seu partido, estamos trabajando en ello. Sabremos onde chegamos. E logo fala vostede da senda. Eu, de verdad, que vostede deberían darlle un cursillo no seu partido de como se interpretan os convenios, como se fan, como se firman, como se desarrollan. Sí, porque non o sabe. Ahora ven a decir, o convenio da ronda urbana. Pois claro, e o convenio da ronda urbana, canto antes o faga mellor, pero fai no Ministerio, non o fai o Concello. Claro, sí que sí, depende do Ministerio, igual que outros dependen da Xunta. Os convenios ca Confederación tamén, porque debería saber que esos organismos autónomos non teñen capítulo 7. E, por tanto, non poden ceder o capital que poñen eles a outra administración. Ten que ser ao revés. Por eso licitan eles. E, además, vou dicir unha cousa, home, por si queren que nos estén escoitando a prensa, xa lle anuncio que en breve habrá un pleno extraordinario con varios asuntos deste desarrollo de convenios. E vamos a facer para non ter que esperar un mes, para poder facer canto antes e que avancen plazos, porque non nos gusta parar as cousas, ao contrario, queremos que vayan canto antes. Así que teña en conta que citaremos para un pleno extraordinario en breve. En breve. E logo fala vostede de votar por puntos. Aconsello que leo o ROF, porque pedía a don Germán votar por puntos, é que de verdade, isto non o vi nunca. Leo o ROF, a ver a quen hai que pedir por votar por puntos. Leo o ROF, porque evidentemente usted non o leu, ou iso pola parte, por menos non o leu. E logo fala que votou un tercio da población. Mire, nas eleccións, acaba de vostedes fazer evaluacións de Andalucía, de Extremadura, de Castilla y León, non sei que. O que se mide son os votos dos que votan, non dos que non votan. En Monforte, os que nos votaron nas últimas eleccións, que antes foi o 60%, agora foi o 55% en números redondos. E o 55% de maioría absoluta en votos e en concejales. Se usted non entende iso, é o seu problema. É o seu problema. E logo, mire, eu creo que vostede decía que eu lle dixen á concelleira de que preparan a documentación, usted dixo 50.000 veces deste señor. Vostede dixo 50 veces deste señor, por tanto, pido o mismo. Porque eso son cousas, como vostede ben reconoce, que son chascarrillos do debate. Eu para nada quero menospreciar a doña María Luisa, só faltaría. Pero estamos nun debate político. Igual que vostede me digan a min cousas, bueno, pero eu mínimamente a veces digo alguna. E o que xa creo que desacredita a vostede é dicir que eu non tive profesión antes de estar aquí. Cando me dediquei só 40 anos á docencia, non tive profesión antes de estar aquí. Sí, no, usted chámalle como que vai aí ao centro de capacitación agraria e pregunta a ver que facía eu ali. Pregunta a ver que facía. Así que, profesión usted, non sei, eu non vou entrar se a tuvo ou non a tuvo, que vostede diga. Pero os demais, que eu sepa, tivémola moitos anos. E ainda estou, para que o sepa, en excedencia. Estou en excedencia. Por si sirve de algo. As excedencias danse cando hai unha profesión. Se non tes profesión, non hai excedencia. Por tanto, eu creo que debía usted revisarse esas cousas que di, porque non le favorecen nada, xa yo digo. A menos tamén a xente por aí pola calle, non sei se todos o 55% que nos votou, pero moita xente nos dice cousas.
dice cosas, porque aquí falamos todos con todos, non falan ustedes solos, a nós tamén nos comentan cousas. E voulle dicir unha cousa, doña Cati, porque usted montou unha pirula, buah, que se habíamos subido as asistencias de 150 euros a 200, que se iso era para comprar voluntades, que iban a devolver non sei que iban a donar non sei cuánto. Eu acabo de ver, primeiro pleno da organización en Lugo, doña Candia pasa as asistencias de 100 euros a 250, de 100 a 250. E non sei que comprou aquí, doña Candia. Que comprou? Pero a mí sí, e non está usted no uso da palabra, a mí sí, porque usted está facendo o contrario según lle convén o seu partido. Por lo tanto, doña Cati, eu non vin que usted renunciar a nada deso, así que se quer renunciar está a tempo, renuncie. Ah, claro, renuncie, non mira como non renuncia, mira como se aproveita. Claro, pero criticar, critica. Claro, hasta aí podíamos chegar, non? Así que, doña Cati, de verdad, non conte mentiras aos ciudadanos, porque non a creen. Sometemos a votación o punto número 9, despertamos forte sobre o remunicipalizar o abastecemento e saneamento de auga. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Queda rexeitada esta proposta. Punto número 10. Dación de conta de resolucións da alcaldía de datas comprendidas entre o 22 de abril e o 19 de maio. Punto número 11, dación de conta de informes de omisión da función interventora de expedientes de 2026, con dúas numeracións dos expedientes. Punto número 12, dación de conta do informe resume os resultados do control interno do 2025. Punto 13, dación de conta do Plan Anual de Control Financiero para 2026. Punto 14, dación de conta de informe de morosidade pagos a proveedores, pago medio de proveedores primeiro trimestre de 2026. Punto número 15, dación de conta de execución trimestral do primeiro trimestre de 2026 e rematamos con rogos e preguntas. Se non estou errado, había pendiente unha pregunta do pleno pasado, dúas preguntas do pleno pasado do Grupo Popular que xa habían sido formuladas. A primeira delas era relativa a empresa Induquer, dicindo en que punto se atopa esa instalación de posta en marcha da empresa. A resposta é que está en situación de prórroga solicitada pola empresa. A segunda pregunta, que xa falou dela antes, que era relativa aos pasos a nivel do Morín, de Juan Montes e Río Seco. Pregunta por que a paralización, xa o expliquei, pero vou explicar por 4 motivos: por a estabilización do suelo, do terreno, polo aumento do número de vías, pasa de 2 a 3, polo puente da catenaria que tiña corriente hasta a hora que se enganchou a vía de Lugo e xa queda sin ela, e pola evacuación da auga a un tanque de decantación antes de que se deposite no río Seco. Desperta Monforte presentou 2 preguntas e 2 rogos. Ten a voz para formulalas. Sí. Pregamos que teñan a ben volver subir as actas dos plenos á web municipal, cousa que levan sin facer dende outubro do 2025, e pregamos que teñan a ben darlle aos monfortinos unha explicación sobre as accións
e medidas adoptadas contra unha empresa que nos vendeu unhas barcas que non eran aptas para a navegación e que meten o Concello nun novo e repetido gasto de 14.461,87 euros para repoñer as dúas barcas mercadas e non válidas para os paseos. E as preguntas... Fai 13 anos, vostede, señor Tomé, como voceiro do Partido Socialista Obreiro Español, na oposición, pediu públicamente a retirada do cubeo de feito ata os delegados sindicais da UGT cargaron públicamente contra vostede. Non lle gustaba o cubeo para a súa cidade ou era simplemente dos do non polo non, como nos chaman nos. 13 anos despois, e despois de 11 xa gobernando a nosa cidade, xa lle gusta máis o cubeo que fai 13 anos. Vimos de saber que a zona de baño do río Cabe Ribas Altas non é novamente apta para o baño. Que pensa facer este equipo de goberno para que a futura praia fluvial sexa apta para o baño? Moitas gracias a vos, Adán. En relación coa primeira pregunta, que efectivamente eu estaba en contra do cubeo polo custe. Se usted colle todas as declaracións, verá que é así, polo custe que tiña un incremento de custe importante. E agora non é a cuestión. E, efectivamente, o cubeo na zona urbana pois favorece que non haya olores e favorece cousas, evidentemente. Pero non hai que confundir que un este en contra dunha cousa por un motivo a que este en contra por outro motivo. Non é exactamente o mesmo. Por lo tanto, efectivamente, o cubeo vai a seguir, polo menos mentre eu este aquí de alcalde, porque a prórroga ten creo que 10 anos, así que debe quedar 8 de prórroga. E a segunda pregunta, a ver, sería bo que vostede se informara primeiro das cousas. A ver, eu non sei o que sale publicado nos periódicos, nin yo critico nin moitísimo menos, pero a zona de Ribas Altas, a área recreativa de Ribas Altas, non está en ningún lado como zona de baño. Polo menos o Concello non a solicitou desde o ano 13 que a deu de baixa, porque se deu de baixa a petición do Concello, creo que era 12 ou 13, non me recordo agora. Nadie pediu dala de alta, por lo tanto, oye, no río Cabe, ou no río Miño, ou no río Sil, se pode bañar onde queira, baixa a súa responsabilidade. Aquí non hai nadie que solicitara eso. De feito, a nós nos mandou un escrito a Consellería para que señalizáramos e dixamos que non, porque eso non é unha zona de baño, que íbamos a señalar unha cousa que non existe. Que o fagan eles. Mira como non o fixeron. E, en segundo lugar, se vostede ven polo tema da playa fluvial, mira, unha dotación dese tipo se pode facer igual, ainda que non se este autorizada a zona de baño. Se pode facer igual. Que eu sepa, este ano na Cova non analizaron, Que eu sepa. Preguntei. Que eu sepa. Non sei tamén se é unha coincidencia ou... Non sei, aquilo está limpísimo. Está limpísimo. Pero, aparte de que se pode facer unha dotación sin que sea unha zona de baño, porque agora mesmo aí hai unha área recreativa e non está autorizada a zona de baño. Aí hai unha área recreativa. Pois pode haber unha área recreativa do outro lado sin haber zona de baño autorizada, fíjese usted. E cada un que se bañe se quere, e se non, non. Pero en todo caso, evidentemente, nos trataremos, chegado o momento, de acondicionar eso para que sea apta. Trataremos de facelo. Pero iso non vai ser motivo para frenar unha área recreativa. Xa digo, para mandar mensajes a quen teña que mandárselles. Unha dotación non vai a frenar outra cousa. Por qué? Bien, moi ben. Pois agora ten presentadas doña Cati deste pleno, que tamén é conveniente, se miran o reglamento, pois eu vou a contestar, pero os viernes a última hora, claro, o Concello cerrase. E, por tanto, se usted mira o reglamento, non, non son 24 horas acabouselle. Sí, mire ben o reglamento, mire o reglamento. É que, claro, hai que mirar, hai que ler as cousas. Usted mira o reglamento, pero formúlias, e esta vez voulles contestar. Eu mandeinos pola mañá, Tengo registro de entrada. Foi entregados pola mañá. Tengo registro de entrada aí, A última hora. Dame igual, señor alcalde, ten 24 horas, home, Doña Cati, non está usted para discutir conmigo o que estou dicindo. Non está usted para eso. Estou dicindo, fáganas antes, que para iso están, que non están traballando noutro sitio, hombre.
Estás dedicando á política, pois fáganas antes. Nadie lo priva. Podes formular as preguntas, pero ciñas as preguntas. Unhas preguntas, según o ROPO, teño 2 minutos para formulalas. Onde estás? O ROPO aprobado por vostede, Moi aquí ben. neste Concello. Pero ciñintes á cuestión. Bueno, ceñémonos á cuestión. A ponte do Malecón. A plataforma di que vostedes fixeron modificacións posteriores para elevar despois ese proxecto á conservación hidrográfica do Miño-Sil. Pero vostede sigue alegando que hai informe favorable do patrimonio. E lle preguntamos, presentou estas modificacións ao proxecto ante a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para unha nova valoración? Segunda pregunta, relativa ao contrato formalizado para a realización do inventario dos bens de titularidade municipal, que entendemos que o prazo para a súa execución está vencido. En que punto se atopa e cando poderemos xa ter acceso a ese inventario? Os rogos, formulamos, hai un rogo bastante extenso, pero como xa o ten por escrito, nos ceñimos o que pedimos, que realmente é unha supervisión e mellorar o mantemento dos espexos con vexos en lugares necesarios, sobre todo nas rúas e nas zonas de parroquias e do rural, onde é máis dificultoso a súa visibilidade. Poñían aquí de exemplo, por exemplo, na parroquia de Caneda, que hai tamén problemas, e tamén na parroquia da Vide, digo porque son parroquias de concelleiros que están aquí. O segundo rogo, relativo aos asfaltos e a esa rehabilitación que acaba vostede de anunciar de 1 millón de euros, rogamos que cando fagan este tipo de actuacións fagan unha supervisión de realmente das estradas que o necesitan. Neste caso, Estrada de Ramuín a parte ou a Rúa do Pontillón, son queixas que hemos recibido, e que fagan estas labores de maneira que non volva a suceder o de Ribasaltas, que saíron brotes verdes no asfalto arranxado fai apenas 6 meses. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. En relación coa primeira pregunta sobre o que é a plataforma pode decir o que considere. Só faltaría. En relación co proxecto, non hai ninguna modificación de proxecto, ninguna. O único que hai un requerimento de Confederación Hidrográfica dicindo que había que adaptar o cálculo hidráulico e que iso facía variar 4 milímetros ao nivel elevado, é dicir, de 2,90,4 había que pasar a 2,90,8. Iso non é unha modificación, esa é unha adecuación hidráulica. E, evidentemente, sí que se mandou copia a Patrimonio, evidentemente, para coñecemento, non porque tiña que emitir ningún informe, que non ten que emitirlo porque non hai modificación do proxecto, en absoluto. É unha modificación de cálculo hidráulico. E a segunda pregunta, é dicir que o contrato efectivamente está no límite de acabarse, efectivamente, e está atopando, isto é o documento que nos pasaron, é en revisión, porque hai que, pois, digamos, que mirar moito esas bens dos que se trata, hai que revisalo, para tratar de que haya os menos errores posibles, e así seguro que vai haber. Pero hai que tratar, e son moi minuciosos, son documentos moi tochos, moi grandes, e que, por tanto, leva moito tempo revisalos. Esa como nos atopa neste momento, posiblemente, xa lle digo, fará falta facer unha ampliación, que é seguro, do plazo, pero neste momento está en revisión. Don Emilio, faga vostede, como sabe, intervónos aquí, non se van a respostar hasta o próximo pleno, pero pode usted formulalas. Este humilde concelleiro do BNG na Corporación Municipal de Monforte de Lemos, ao abeiro da legislación vixente, presenta os seguintes rogos. Rogo número 1, rogamos que se arranxen as deficiencias estruturais no cementerio de Monforte, despois de recibir varias queixas dos veciños. E o rogo número 2, que comecen canto antes outras voces nas vías de propiedade municipal, e se preciso, se for preciso, en algúns sitios que se empecen moi cedo, se hai que facelo, que se fagan 2 veces ao ano. E as preguntas, e aquí ven a legislación vixente, a pregunta número 2, sabemos que, bueno, as preguntas sabemos que non ten a obrigado de contestar, evidentemente. Ten o goberno municipal pensado completar a eliminación do paseo do río, dende a Piñeira hasta Pinguela? E a pregunta número 1, que deixei para o último, para explicarlo, porque outra vez, no último pleno fixome trampa, desta volta non vai ser así. Cantas persoas usaron un autobús rural no mes de maio? Pois moitas gracias, don Emilio. Esta pregunta dará a resposta no vindeiro pleno, así que non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.